Buenos días a todos. Celebramos la sesión ordinaria del Pleno de la Corporación mércores 31 de maio de 2017. O primeiro punto do orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas das sesións anteriores. Plenos ordinarios 30 do 3 e 27 do 4 e extraordinario 21 do 4 de 2017. En el acta del pleno extraordinario hay que efectuar una corrección en el punto el punto de acuerdo, porque se puso la partida 1622.64.230, o sea, 64.000, y está mal. En vez de un 0 al final es un 8. Está mal la partida. En vez de un 0 el último es un 8. Entonces, eso afecta en el acta a la página 23, a la página 24 y a la página 33, porque se va arrastrando de la propuesta de la alcaldía al dictamen y al acuerdo. Entonces, si no tienen inconveniente, se corrige ese 0 por un 8 y las actas, como asistieron todos los que están, entiendo aprobadas por unanimidad con esa corrección. Gracias. El segundo punto del orden del día es dación de conta do informe trimestral de execución do orçamento no primeiro trimestre do exercicio 2017, en cumprimento do establecido na orden JAP 2021-05-2012 e 1 de outubro, e desenvolvemento das obrigas do suministro de información previas na Lei Orgánica 2-2012 de 27 de abril de estabilidade orzamentaria e sostenibilidade financiera. Es el informe trimestral que tiene que remitir la intervención municipal y le corresponde al Pleno quedar enterado. O terceiro punto do orden do día é a aprobación se procede das bases reguladoras específicas do programa trienial 2017-2019 de concesión de subvencións para a mellora de accesibilidade, instalacións de ascensores e a eliminación de barreiras arquitectónicas nos edificios residenciais colectivos do municipio de Arteixo. Fue dictaminado en la Comisión Informativa de Asuntos Xerais do Pleno, correspondiente al día 26 de mayo, y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Aprobar as bases reguladoras específicas con seus anexos e a convocatoria das ayudas do programa trienal 2017-2019 de concesión de subvenciones para a mellora da accesibilidade, instalación de ascensores e a eliminación de barreiras arquitectónicas nos edificios de tipoloxía residencial colectiva do término municipal del tenor literal que obra en el expediente. E segundo, ordenar a publicación das bases e da convocatoria no Boletín Oficial da Provincia. Quedaron en, si era posible, modificar la cantidad, porque en la comisión informativa no se podía, porque no estaba en vigor el expediente de modificación. No sé si se modifica. Bueno, ya estaban conformes. Ben, bo día, gracias. Ben, nós, como fixemos na comisión informativa previa a este punto, imos votar a favor. Lembrarlles que despois de que no mes de abril tiveran que retirar este punto da orden do día, tamén lles temos que agradecer que se sentaran cos membros da oposición co obxectivo de mellorar de forma sensible o que era o documento de bases reguladoras que tiñan previstos. Para este grupo era fundamental que a adxudicación destas subvencións fosen en base a criterios mínimos de baremación e non, como propoñían vostedes no primeiro texto, por orden de chegada por rexistro. E, por outro lado, tamén aceptaron moitas das propostas que os grupos da oposición
manifestamos nas xuntanzas que tivemos como unha serie de requisitos que consideramos desde logo xustos e coherentes e incrementar incluso algunha actuación subvencionable. Lembrarlles tamén que este grupo pediu xa na primeira xunta de voceiros onde se tratou este tema e por escrito que abran tamén, e non tarden moito, en abrir unha liña similar de subvención para as vivendas unifamiliares. De alguna maneira o alcalde se comprometiu a estudialo para máis adiante e esperemos que non sexa aí esta opinión ou esta aportación no quede no olvido. Polo tanto, reiterar, como xa dixemos na propia comisión, o noso voto favorable a estas bases. Gracias. Si, a ver, eu un pouco tamén na liña do que comentaba a portavoz de Tega, agradecer, non foi nun primeiro momento, evidentemente non houve a disponibilidade para intentar chegar a un acordo, trouxose como se trouxe esta ordenanza, eu creo que se tivese falado efectivamente xa podería estar incluso publicada e os veciños e as veciñas de Arteixo xa poderían estar tramitando a solicitude de algo tan importante como é poder acceder sin barreiras a unha vivenda para persoas de todo tipo, pero sobre todo para as persoas que teñen problemas de mobilidade, para as persoas que son dependentes. Todos creo que coñecemos casos de xente que ten problemas ou que non pode prácticamente sair das súas casas por este tipo de cuestións, porque non hai ascensores, porque non hai rampas, etc. Tamén coñecemos todos cal é a situación económica de moitas das familias do noso concello e, polo tanto, creo que é unha ordenanza que está ben, que seguramente poderemos ir mellorando como outras que xa fomos traballando nelas, que é necesaria e que creo que no futuro veremos efectivamente se poida ampliar a outras cuestións de accesibilidade tamén preocupantes e que vemos a diario nos edificios. Eu creo que un obxectivo tamén agora é facer un estudo desas vivendas unifamiliares de moita xente que vive en vivendas, sobre todo no rural, e que teñen tamén problemas porque son vivendas antigas con moitas escaleiras, a veces moi empinadas, etc., e que tamén están moitas veces confinados sen poder sair. Eu creo que eso nos debería de preocupar a todos e debería de ser un obxectivo que nos debemos de marcar e que non sexa a longo prazo, senón no máis curto posible. Polo tanto, espero que se publique o antes posible, que efectivamente se sexa todo o obxectivo que as bases van publicar, verdade? E que, polo tanto, non haxa dúbidas de ningún tipo de discrecionalidade como se pretendeu nun primeiro momento, poñendo que era por orden de chegada. Sabíamos que xa había xente que estaba avisada de que posiblemente esta liña entrara en vigor e que xa tiña todo preparado, senón que é por uns criterios obxectivos claros de puntuación, onde se vai priorizar unha serie de cuestións como son a dependencia, os problemas de mobilidade, e creo que eso é positivo e, polo tanto, agardemos que lle chegue o maior número de persoas posibles. Grazas. Sí. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a toda a xente que veu hoxe ao pleno ordinario desta corporación, que ademais debe ser algo habitual para que os veciños estuveran informados daquilo que facemos aquí os representantes do pobo. Ben, dúas consideracións. Unha, agradecer e ao mesmo tempo deixar encima da mesa que esta debería de ser a fórmula para traballar este tipo de cuestións, non facer as cousas solo por parte dun grupo e impoñerlle ao resto da corporación. O resto da corporación ten capacidade tamén de construir, de aportar e de mellorar as cousas. A evidencia está nesta liña de subvencións que naceu, eu creo que, como decía Silvia, un sistema que non creo que fora xusto, que tiña moitas carencias e que a base de debatir e falar entre nós, pois evidentemente traemos agora aquí unha proposta que é de todos, que é moito máis completa, que non deixa atrás algún tipo de actuación que se pode facer para eliminar barreiras e para axudar a aquela xente que ten máis necesidade co tema da accesibilidade, que establece un sistema que é máis xusto, que non se dá única e exclusivamente por orden de entrega no Concello, senón que se fai un baremo no cual se prima a xente con máis necesidade, con máis edad, con máis alturas dentro das súas vivendas.
E, ao mesmo tempo, pois, simplemente, pois, un par de cuestións que eu creo que quedaron fora, que é o tema de que nas viviendas que non hai establecidas unha comunidade de veciños, que eu creo que deberíamos buscar a forma de tamén facer pois unha actuación nesta liña. E logo, outra cuestión que eu tamén creo importante, pero que polo falado hai un compromiso do goberno local de modificar a ordenanza do impuesto de construción para poder tamén salvar deste impuesto aqueles que fan estas obras e que podría supoñer incluso unha axuda igual ou maior do que se lle pode dar por el vía desta subvención. Por lo tanto, é moi importante tamén que traigamos canto antes esta modificación do ICIO para bonificar tamén estas actuacións que eu creo que claramente caben dentro da lei como unha actuación social. O único é tamén deixarles encima da mesa a necesidade de avanzar nun plan de mobilidade e da accesibilidade máis completo, no cual non só se actúe no ente privado, sino que se actúe nas rúas, que se faga un mapa da situación das nosas rúas, dos edificios públicos, para que ningunha persoa que agora con esta axuda igual pode sair da súa casa no seu ascensor novo, non poda logo non chegar pois a un supermercado, a casa do Concello facer unha xestión, o banco. Eu creo que aí é onde o Concello debe poñer o maior interés, porque estamos falando de suelo público, e aí é onde debemos actuar con premura, posto que un Concello que se diga moderno e que se diga cercano aos seus veciños debe facer este tipo de actuacións, co cual estamos esperando que o Goberno actúe nun plan de accesibilidade completo para o noso Concello e empezar a facer as reformas necesarias para que aquelas persoas con necesidades diferentes teñan esa capacidade de poder facer unha vida normalizada sen a necesidade de alguén que os acompañe, posto que ahora mismo a situación para andar polas rúas de Arteixo sería francamente complicada se quixeras moverte dun lado a outro, e xa non quero falar de outro tipo de núcleos tamén do noso Concello. Simplemente dicir que o noso apoio nesta proposta, que este é o xeito de traballar e que sempre que sexa para construir este grupo vai a dar o seu apoio. Nada máis. Hola, bons días. Pouco máis que dar as gracias porque, sí, se cometeu o erro de non habela consensuado cos grupos da oposición para sacar non esta ordenanza, senón unha línea de subvencións. Sí que hai a intención de levarlo a viviendas unifamiliares, pero cambia o concepto da subvención. Aquí estamos subvencionando a comunidades de propietarios, que son persoas jurídicas, e despois iríamos a viviendas unifamiliares, que son persoas físicas. Aí entraríamos en temas de rentas, en outras cuestións para poder subvencionar. Por eso non se pode meter todo no mesmo batiburrillo, porque os criterios son totalmente distintos. Aquí nos están mirando se son ricos ou pobres, ou non se teñen necesidade ou non teñen necesidade. A finalidade desta línea de subvencións é, sobre todo, mellorar o parque inmobiliario de Arteixo, que poden disfrutar máis persoas con máis dificultades das nosas vivendas, e que non queden pisos baleiros que ao final o único dan son problemas sociales. Sí que vamos a facer a ordenanza. Fai falta a ordenanza de ascensores. Neste momento, esta línea de subvencións non permite que por parte do Concello colaboremos na expropiación de terrenos necesarios para a implantación. Son cousas do ámbito privado, da propia comunidade. Vía ordenanza, basado na lei de vivenda, na última lei de vivenda, na de 2015, pois sí que xa podemos desde os concellos regular eses temas. Sabemos agora que desde a nova lei de procedimento administrativo as ordenanzas que teñen que estar previstas dun ano para outro no plan de ordenanzas que hai que facer e aprobar aquí en este concello, que se traerá antes de que finalice o ano para poder executalas. Sobre o plan de mobilidade, pois sí, a verdade é que xa falei con dous colectivos especialistas no tema para asesorar un pouquiño do que se podía facer. Estuveronme dando pinceladas e é verdade que non se vai facer un plan de mobilidade integral polo seu custo e pola súa complexidade, pero sí que vamos a empezar con un tema de plan de mobilidade e de accesibilidade, sobre todo da accesibilidade, porque vai ser da mobilidade a pé, pensando na mobilidade a pé, non na mobilidade en coche. Empezaremos por este núcleo, sencillamente por número de persoas. Despois, estendendo o resto dos núcleos, aquí vais facer a primeira prueba, por decirlo así, piloto,
Foi o que nos recomendaron os dos colectivos cos cuales estivemos falando, dixeron, tedes que empezar por un sitio, estudalo e despois a partir de aí pois, ver a envergadura que se quere dar, para non quedar no intento en abarcar moito e apertar pouco. E nada máis que, de novo, dar as gracias porque ese tipo de asuntos, como esta línea de subvencións, por unanimidade quedan máis bonitas que con votos en contra. Moitas gracias. Bueno, pues agradecer en este caso a los miembros de la oposición pues su colaboración en una propuesta del grupo de gobierno. Hay que hacer un análisis sobre la situación de Arteixo, de lo que era Arteixo, de lo que es Arteixo y de lo que queremos que sea Arteixo, ¿no? Hemos detectado, y yo creo que todo el mundo conoce, pues la existencia de, vamos a decir así, un parque importante de viviendas pues que carecían en este sentido de las condiciones de accesibilidad. Es una propuesta que trae el Gobierno, nunca se planteó, nunca se vio, parecía que nunca se había visto esa necesidad. Nosotros sí, somos sensibles ante esa situación que se puede dar y dada la existencia de ese parque de viviendas construidas en los años 80, que fue cuando un poco hubo el gran desarrollo urbanístico. Es verdad que todas las viviendas construidas a partir del año 97 ya tienen que cumplir la ley de accesibilidad y un poco ya tienen la obligación de incorporar el ascensor, pero ¿qué pasaba con las anteriores? ¿Qué pasaba con esa gente mayor? ¿Qué pasaba pues, con la gente que tiene discapacidad? Y bueno, pues nosotros desde este grupo municipal, desde este gobierno, pues planteábamos que era una necesidad establecer esa línea de subvenciones. Planteamos, y estamos aquí ante la subvención más importante que va a dar el Concello de Arteixo en los próximos años. Planteamos una subvención de 20.000 euros. 20.000 euros. Planteamos una subvención que pueda llegar a las comunidades de vecinos. Planteamos una subvención en la que nadie quede excluido. Efectivamente, en ese sentido, con las aportaciones de todos los grupos, pues no se establece ningún baremo. Eso no es verdad, no se establece ningún baremo. Lo único que se hace es, se ordenan las solicitudes. Se ordenan las solicitudes. El objetivo es llegar a todos. No va a quedar excluido nadie. El objetivo es ambicioso. El objetivo es que entre hoy, que se pueda aprobar esta ordenanza, y el 1 de enero del 2019, intentar llegar a la mayor cantidad posible de vecinos y comunidades de vecinos afectados. El objetivo, vamos a decirlo así, es un objetivo 100. ¿Qué significa el objetivo 100? Si somos capaces de llegar a 100 edificios, con un coste para este concello de 2 millones de euros, llegaremos a una cantidad importante de necesidad de los vecinos. Ese es un objetivo y ese es el trabajo del grupo de gobierno. Efectivamente, puede quedar y se puede plantear un poco la situación de lo que pasa con las viviendas unifamiliares. Es distinto el planteamiento. Nuestro objetivo es que son los bajos más 3, los bajos más 4, el bajo más 5 que hay en este concello, que hay gente mayor que no tiene posibilidad de poner ascensor, impulsar mediante esta línea de ayuda, de subvención, compatible con las subvenciones de la Xunta, Si un ascensor cuesta 50.000 euros, probablemente entre el concello y la Xunta puedan llegar a más del 60% del coste y facilitar que entre ellos dialoguen, que entre ellos se pongan de acuerdo e instalar la mayor cantidad de ascensores para eliminar un problema que tenemos aquí en este concello. Plan de movilidad y accesibilidad, efectivamente, vuelvo a reiterar, ¿qué era Arteixo antes? ¿Qué es Arteixo ahora? ¿Y qué es el Arteixo del futuro? Y efectivamente en el plan de accesibilidad va a influir específicamente y de manera muy importante la concesión de los fondos DUSI para hacer un verdadero plan de movilidad, trabajar en un transporte público tanto en la zona urbana como en la zona rural. Y ese es el objetivo de este concello, estas son las propuestas que trae este concello y en ese sentido pues, toda la colaboración, todo lo que sirva para construir tanto el concello como los grupos de la oposición lo tenemos que agradecer, porque al final el objetivo fundamental de todos es mejorar las condiciones y la calidad de vida de los vecinos de Arteixo. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad.
El punto número 4 del orden del día es aprobación, si procede, das bases reguladoras de subvencións para asociacións municipais destinadas ao fomento da convivencia. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primeiro, aprobar as bases reguladoras específicas e a convocatoria das subvencións en concurrencia competitiva para asociacións veciñais destinadas ao fomento da convivencia para o exercicio 2017 del tenor que se recoge en acta. Y segundo, ordenar la publicación. Hacerles un matiz. Y es que, como se recogió en el dictamen, se suprimió el último párrafo. Entonces quedan excluidas el párrafo entero y segundo, actividades realizadas fora do término municipal. Y ahí se acaba. La otra coletilla se suprimió como se dictaminó. Moitas gracias. Sobre este punto, decir que realmente, ademais creo que se comentou na propia comisión, se pretende, en parte, creemos solamente, regular o chorreo constante, non, de solicitudes por parte de entidades non só veciñais, sino de outro tipo de entidades culturais, deportivas, pois no que é na necesidade para os seus actos ou eventos que realizan pois a posibilidade de poder alugar unha serie de carpas. Non? Votamos de todas formas de menos e non acabamos de entender por que non se fai extensivo a outro tipo de entidades e solamente pois, se incluyen entidades veciñais. Non creemos que sería interesante pois polo menos incluir a entidades culturales ou deportivas, por exemplo, para que puideran optar a este tipo de subvencións. Non? Pola nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Sí. A diferencia da anterior, pois esta sí que non foi negociada ca oposición e chegou no último momento. Eu creo que deixar dúas cousas no aire para o futuro e para mellorar. Unha que decía a compañeira Charo, que eu creo que non se debería de excluir a algunha asociación cultural e deportiva que hai neste concello, que tamén podería facer algún tipo de actuación con respecto a poder acceder a esta subvención, a poñer unha carpa nunha festa determinada ou unha actividade determinada que realice. E tamén, por que non, abrir tamén a posibilidade de que non sexa só para a colocación de carpas, porque está ben que se axude os veciños para poder levar a cabo estas reunións que se fan, senón tamén, pois, igual algunha delas ten outras necesidades, tipo xenerador eléctrico, algunha instalación de ocio, algún tipo de cuestión que tamén podería ser subvencionada e que, neste caso, pois, se non queren poñer carpa, pois se ven excluídos desta posibilidade. De todas formas, dicir que o noso grupo vai estar a favor, que ademais iba sendo hora de que se ordenara un sistema no cual pois estaba todo no aire, se poñan carpas sin ton nin son, incluso se lle puxeron carpas a entidades privadas para temas que non eran de acción social, sino que eran para lucro, e polo tanto que se vaya normalizando isto, se dé por un sistema máis evidentemente social, pois está ben e vai a ter o noso apoio. Bueno, gracias en ese sentido también por apoyar esta propuesta también del grupo de gobierno. Efectivamente, creíamos que había que regular pues, distintas peticiones que hacían lo que son las entidades vecinales. El objetivo principal de aquí es fomentar la convivencia o las actuaciones y los actos un poco que pueden hacer las asociaciones vecinales. ¿Por qué? No puedo subir escalera. ¿Por qué no se hace extensivo tampoco a las asociaciones culturales y deportivas? Porque se pueden acoger otra línea de subvenciones. Y lo que sí que es verdad, en ese sentido, es que la mayor parte de los clubes deportivos de este concello tienen subvenciones nominativas. Y podría dar algunos ejemplos, como puede ser aquí los distintos clubes
Club Ciclista Arteixo, 13.000 euros, Ajedrez, 8.000 euros, Patín, 14.000 euros, Atletismo, 5.000 euros, Club de Fútbol de Larín, 10.000 euros, Club de Fútbol de Meicende, 10.000 euros, Club de Natación Arteixo, 20.000 euros, la Asociación Juvenil Cultural Siradela, 7.800 euros, lo que es la Banda Municipal de Música, creo que tiene 15.000 euros, 18.000 euros. Todas estas entidades tienen subvenciones nominativas por parte del Concello y tienen aún encima la posibilidad de acogerse a otras líneas de subvenciones que tanto este Concello las tiene ofertadas como incluso organismos como la Diputación puede ofertar. ¿Qué es lo que quedaba totalmente excluido sin ningún tipo de ayuda o colaboración? Las entidades vecinales. Entonces, esa es un poco la propuesta, eso es un poco el apoyo de esta corporación y entendemos que este es un paso más, efectivamente. Lo mismo que decíamos anteriormente con la línea de subvención de ascensores, veremos cómo evoluciona y si hay que incorporar a otras entidades o otros colectivos, pues nosotros también estamos dispuestos a hacerlos. Charo, Silvia, Martín. Sí, unha vez dito que estamos completamente de acordo en que se axude as entidades veciñales, que ao final pois, tamén son os que fan esa masa social que ao final redunda nesa veciñanza que tamén pois, fai que isto se convirta nun pobo, esa veciñanza é esencial. Decir que dende o Grupo Socialista estamos preocupados dende fai tempo e creo que é algo que debemos empezar a mirarnos en que as entidades veciñais non son só colectivos que organizan festas nunha carpa. Porque a veces dá a sensación, e temos a sensación de que a deriva nos últimos anos do Partido Popular no goberno é eso, é que ir nas asociacións en entes que celebran festas, pero que son incómodos cando fan outro tipo de reivindicacións, e precisamente hoxe ademais temos a proba aquí, de xente que pertence a unha asociación veciñal que está defendendo os seus dereitos nunha situación moi complicada e que ten toda a nosa solidaridade, e as entidades veciñais teñen que ser eso, é o ente apropiado para que os seus obxectivos sexan escoitados por parte do grupo de goberno, por parte dos grupos da oposición, e levar a cabo pois, ese tipo de actuacións. Se necesitan tamén outro tipo de axudas, non só poñer carpas. Me imagino que debe de ser incómodo ter que escoitarlle, pois neste caso, por exemplo, esta asociación, que estamos falando de gran actuación, poñer carpas cando eles todavía están na situación na que están, e como digan algún deles, todavía nin sequera son máis que toxo. Por lo tanto, eu creo que o esencial é que a base asociativa deste Concello teña o apoio precisamente para desenrolar aquilo para o que existe, que é para reivindicar cousas cada un para o seu pobo. Se isto logo redunda en que se poden facer festas moi ben feitas, para aumentar a capacidade de interlocución entre veciños, a afabilidade, a festa, todo este tipo de cuestións nos creemos que pode ser positivo, pero o máis importante, e por eso decía que para nós é que funcionen asociacións realmente vivas, que veñen a reivindicar cada unha polo seu pobo, que pidan as necesidades do seu pobo e que aunen as necesidades que eles teñen. Por lo tanto, advirto dese peligro porque dá a sensación de que estamos derivando nun tipo de asociacións que no seu día pois eran moi reivindicativas a outro tipo de asociacións que dá a sensación a veces que só pois están organizadas en torno a facer unha festa nunha carpa, e creo que deberíamos de repensar isto, nada máis. Bueno, yo creo que usted pues ahí se equivoca un poco en desconocer el funcionamiento de lo que es las entidades vecinales. A mí me parece un poco, pues creo que no es apropiado decir que solo se dedican a hacer fiestas. Esto la gente que ha estado en ellas lo ha vivido. Efectivamente, y yo como alcalde y he sido representante de una asociación vecinal, ya me gustaría también que cuando yo era representante de una asociación vecinal, el grupo que gobernaba pues un poco colaborara, nos ayudara económicamente. No solo es eso, que no hubo ayuda económica, sino que aún encima el Partido Socialista Itega nos mandó al juzgado por hacer, en este caso, un acto reivindicativo de marcar un poco una línea. Yo creo que las actuaciones que hacían ustedes pues son totalmente distintas que las nuestras. Mientras nosotros buscamos la colaboración, buscamos la participación, ustedes buscaban el juzgado y la denuncia.
Aquí no se denuncia nada, señor Martín Seco. Aquí lo único que se hace es ayudar a todas las asociaciones. Aquí se colabora, aquí se aceptan las peticiones de las asociaciones. Aquí lo que no se hace es, porque hubo en ese sentido el capricho de alguien, pues mandó a una entidad vecinal con una denuncia. Nosotros no somos como ustedes, señor Seco. Nosotros trabajamos y dialogamos. Y efectivamente la gente que está aquí presente pues tiene problemas en el ámbito donde viven. Pero como tienen problemas, otros muchos vecinos de Armentón, vecinos de Larín, que tienen también carencias, vecinos también de Meicende, vecinos casi todas las entidades vecinales, yo lo que tengo que decir es que dedican su tiempo, su esfuerzo, estar con su familia, con un coste que no reciben nada a cambio, que muchas veces es ingrato, que muchas veces lo único que se hacen es recibir críticas. Porque haya un apoyo por parte, de una vez por todas, por un gobierno municipal, yo creo que eso no, en ese sentido, creo que las críticas que hace usted a las entidades vecinales no son las apropiadas. Procedemos entonces a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. El punto número 5 del orden del día es resolución de alegaciones e aprobación definitiva do estudio de detalle para o reaxuste das alineacións estero número 2028 da avenida Alcalde Manuel Platas Varela. Fue dictaminado en la misma comisión informativa y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primero, acordar la desestimación de las alegaciones presentadas por don Jesús Ferreiro Rodríguez a medio de escrito con registro de entrada 2017, número 6.348, de data 24 del 4 del 2017. Con motivación los fundamentos expuestos tanto en el informe de data 19 del 5 de 2017, emitido por la técnica de redactora de estudio de detalle, como en el informe do xefe da área de urbanismo e medio ambiente, de data 18-5-2017, os cuales se transcriben al presente. Segundo, acordar a aprobación definitiva do estudio de detalle para o reaxuste das alineacións entre os números 2028 da avenida Alcalde Manuel Platas Varela, según proyecto técnico asignado por la arquitecta doña María Dolores Crespo Chouza en data novembro de 2016, levantando a suspensión de otorgamento de licencias acordada na resolución de la alcaldía número 368-2017 de 14 de febrero del actual. Terceiro, publicar o acordo de aprobación definitiva no Diario Oficial de Galicia. Cuarto, inscribir o presente estudio de detalle e o seu acordo aprobatorio no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. E, por último, publicar o documento que conteña a normativa e as ordenanzas no Boletín Oficial da provincia de A Coruña. Moitas gracias. Primeiramente, deixar constancia o mesmo que lle dixemos na comisión hai uns días da tardanza, unha vez máis, de entregarnos a documentación respecto a este tema e o seguinte, cando vostedes saben perfectamente que son temas moi complexos, realmente todos os temas urbanísticos son tremendamente complexos, e neste caso con un montón de antecedentes e un montón de documentación pois que revisar, refrescar e incluso consultar, incluso con outros compañeiros. Decir que dentro do que puidemos, fixemos máis ou menos un análisis do que había. Temos moitísimas dúbidas, ou máis ben poucas dúbidas, e si cousas que vemos ben extrañas, e que queríamos manifestar aquí. Primeiramente, preguntarlle se están vostedes seguros de que este estudio de detalle é legal. Se vostedes están seguros de que tan só se reaxusta ou completa unha liña e non se altera. Se vostedes están seguros de que non se está reducindo a anchura do espacio destinado a viais nin as superficies destinadas a espacios libres. Se saben vostedes, ou algún técnico municipal, que imaginamos que sí, lles comunicou que no seu momento se tramitou unha modificación puntual e que non se puido aprobar definitivamente. E se saben ou lles deron traslado de por que a Xunta dixo que non a esa modificación puntual. Queremos saber se teñen claro, porque nós non o temos, cal é o número de vivendas existentes alí. No seu momento se falaba nun proxecto básico de 34 vivendas, no 2003, posteriormente, o 2 de decembro de 2005, ao parecer,
se certifica que se solicita licencia para 37 vivendas e outro día o Concelleiro de Urbanismo nos fala de 41 vivendas para explicar este tema. Vostedes manifestaron que este estudio de detalle soamente para que 41 veciños poidan ter a licencia de primeira ocupación e queremos saber en que data se solicitou dita licencia por parte do promotor. Queremos saber tamén, porque hai varias medicións diferentes, cantos metros de superficie ten o baixo do edificio que pertence ao promotor en cuestión que promove este estudio de detalle. E se é certo tamén, revisando antecedentes, que a superficie edificada permitida pola licencia otorgada no seu momento son 2.900 e pico de metros. E se están seguros vostedes que non existe a día de hoxe un exceso de superficie total edificada de máis de 1.000 metros. Nada máis. Moitas gracias. Ben, en primeiro lugar, decir que vou pasar despois a unhas preguntas tamén, mais antes, e pasarinas por escrito a secretaria, xa yo comentei antes de iniciar a sesión plenaria, porque quero que quede constancia, bueno, do que vou a preguntar, non? A verdade é que no urbanismo de Arteixo, gustaríame comezar dicindo, todo volve, non? Entón, este tema, cando me notificaron, porque no seu momento o Grupo Municipal do BNG interesárase por esta obra, cando me notificaron que estaba en exposición pública non me lembraba en absoluto de que ia o tema, porque non estaba eu na Comisión de Urbanismo naquel momento, non? Pero, bueno, enseguida me puxen en situación, non? Isto é do ano 2003, 2005, máis ou menos, non? Comezou no 2003. E digo que todo volve porque dende aquela houbo moitísimos camiños, non? Para intentar reconducir unha situación. Pero o que máis me fixo reflexionar de todo, e gostaríame comezar por isto, foi cando recibín outro día unha chamada de teléfono do alcalde para decirme que este tema viña a pleno e que, bueno, era unha cousa sinxela, seu maior problema, e que se trataba de solucionar unha circunstancia que tiñan 41 propietarios. No momento en que colgo o teléfono, fixen acto de reflexión sobre o que me acababa de decir, porque digo, carai, se no seu momento, no ano 2005, cando este promotor urbanístico, que é habitual esta práctica que utiliza aquí, el e algún máis, por certo, eu diría, pareceme a min que están bastante vinculados ao Partido Popular, non? Que é unha práctica habitual, non? Cando comenzan as obras de facer o que lles dá a gana, se naquel momento tanto lle importara a Manuel Pose, non? E a quen levaba naquel momento a Concellaría de Urbanismo, que creo que cambiara nese intro ou cambiou posteriormente, os 41 veciños ou os posíveis propietarios que compraran esas vivendas terían actuado para que este señor non fixera o que lle deu a gana e cumplira a lei. Eso era o que lles tiña que preocupar naquel momento, pero non o fixeron. Permitiron que fixera o que lle deu a gana, permitiron que vendera as vivendas ao prezo que lle deu a gana e meteu a todos os propietarios e as propietarias, supoño que coas súas respectivas hipotecas, en un problemón. E agora queren trasladarnos a nós, membros da oposición, a responsabilidade de solucionar un problema, pero vostedes non lle están solucionando o problema aos propietarios e ás propietarias, que o que tiñan que ter feito era denunciar a ese señor e ao Concello por facer así. Vostedes o que queren é solucionarlle un problema a un promotor e colateralmente a ver se solucionan a outra situación. Polo tanto, eso foi o que pasou. Cando ese señor empezou, segundo a documentación, esa obra sen proxecto de execución, eu descoñezo se houbo en algún momento algunha medida para que se paralizase iso e non continuase. Porque, claro, nese momento deberíase de ter actuado, verdade? E logo, cando a Xunta non acepta
a modificación puntual que se intentou facer e que non se chegou a aprobar definitivamente, non? E agora, de repente, saltan vostedes con un estudio de detalle que agora parece que todo soluciona. Podenlle dar a receita ao alcalde da Coruña para que solucione tamén o tema aquel do conde de Fenosa, que tan difícil é, porque se tan fáciles a veces son as cousas, pois, francamente, non sei como non se solucionan antes, non? E se permite que esteamos, cantos anos? 14, non? Ou 12 nesta situación, non? Pero paso ás preguntas porque é realmente o que me interesa e, como digo, vou intentar facer o máis... Xa preguntei bastante, onte volvemos a estar mirando outra vez, estuvo o meu compañeiro outra vez mirando o expediente, porque isto é outra historia, non? Que quero tamén deixar clara, ainda que logo teña que reenganchar a intervención, se paso o tempo. Resulta que temos un estudio de detalle, que non é un estudio de detalle, poño entre comiñas, como se utiliza nos informes, normal, porque se está actuando sobre un edificio que xa está construído, e iso non é o habitual, e o expediente previo non está na documentación do pleno, só está a documentación do estudio de detalle, pero resulta que hai uns antecedentes, uns informes previos que non está, que hai que ir que os tes que pedir ti en urbanismo, non? É dicir, cando debería estar a disposición dos concelleiros e das concelleiras para esta sesión plenaria. Hai que ir ali a pedir, verdade? E tal, e bueno, que casi te tratan, bueno, pues moi ben, pero non vai a ser que te leves ningún papel extraño e ponenche ali vixiancia, non? Bueno, paso ás preguntas. O primeiro que quero preguntar nesta sesión plenaria é se algunha das persoas traballadoras deste Concello que interviñeron neste expediente que hoxe ven a pleno, estudio de detalle actual, informes do proxecto da obra do edificio construído, pero estas persoas que hoxe firman estes informes tiveron algo que ver coas persoas propietarias das parcelas na venda ou na segregación ou co promotor que realizou a obra. Isto é, se podería darse o caso de algún tipo de incompatibilidade ou intereses persoais en todo isto por parte deste persoal municipal. En segundo lugar, na comisión informativa por parte do Concelleiro de Urbanismo díxose que na modificación puntual do ano 2000 non se modificou esa alineación da zona, que había varias parcelas e varios propietarios. Teñen vostedes algún documento que demostre que realmente a Xunta o xustificou así, de que ese sitio non se podía modificar por iso? Como é posible daquela que noutras fincas en que tamén había varios propietarios e propietarias se aceptase o cambio? A pregunta número 3. Queren exactamente dicirnos cantas vivendas hai no edificio que xa está construído e do que non existe, segundo comprobamos, proxecto de execución, sen que no momento da súa construción o Concello de Arteixo fixese nada para garantir a legalidade e proxectar así os dereitos das persoas que compraron as vivendas? Cuarto, para cantas vivendas se pediu no seu momento licencia? Poden vostedes ensinar aquí o documento coas características de índole urbanística que lle foron de aplicación no proxecto básico de edificio, presentado mediante escrito de entrada en retro 6661 de data 23 de maio de 2003 e tamén o documento co informe da arquitecta municipal asinado por Nelly Gato o 11 de decembro de 2003 para o expediente 105-2003. Solicito que se anexen eses documentos á acta deste pleno. E gustaríame lembrar neste punto que hai unha licencia de segregación das fincas situadas nesa zona, nese ámbito, na URPA e Unidade de Execución Integral 20, Unidade de Actuación 20, expediente 41-2002. Gustaríame tamén que se mencionase. Quinta, quero tamén que se nos diga claramente cal é a cualificación urbanística desa porción de terreo situada por... Que se diga claramente cal é a calificación que ten esa porción de terreo situada por fora da alineación, que ten unha forma irregular e que se menciona expresamente nas alegacións que se presentaron, mais que no informe do xefe da área de urbanismo evita mencionar e tampouco o fai a técnica da Administración Xeral que fai o informe xurídico. Será tal vez o de Sistema Xeral Viario, como di un informe da Consellería, que solicito que conste aquí ese informe na acta do pleno e que ten data do 23 de xuño de 2008 asinado polo director xeral daquela altura e que entrou neste Concello. 6. Pode un estudio de detalle alterar o destino urbanístico do solo? Pode reducir as superficies destinadas a viais, espazos libres ou dotacións públicas?
En onde compensa na vila a todas e cada un dos veciños e veciñas de Arteixa os metros que deberían estar por fora da alineación das normas subsidiarias? Poden vostedes indicarnos con exactitude a zona na que nos compensa e se poden anexen tamén o documento da cesión. 7. Falan vostedes dun informe da Axencia Galega de Infraestructuras, mais non se nos facilitou ese documento na documentación do Pleno, nin no CD que se nos deu. Poden ensinarnos cal é a documentación que lle enviaron e darnos copia do informe? E, por último, axústase o edificio que está construído ao informe que se fixo para o proxecto básico? Hai aberto ou houbo algún expediente de disciplina urbanístico deste edificio no Concello? Ou na APLU, tal e como comentou o Concelleiro de Urbanismo na comisión informativa? Se existen, poden vostedes explicar cal é o estado deses expedientes neste momento? Grazas. Sí. Total apoio ás preguntas que realiza a compañeira Silvia, porque son esenciais para poder entender un poquinho este caso. Miren, cando un tema se trae sin pasar antes por xunta de voceiros, no cual vostedes xa levaban tempo traballando e, evidentemente, sabían perfectamente da complexidade deste tema. Cando encima se intenta facer por parte do Concelleiro de Urbanismo un quitarlle ferro, isto é un tema trivial, isto non ten complicación ninguna, se soluciona facilmente cun estudio de detalle, e ao final te encontras cun tema que ven dende o ano 2000 e pouco, cunha complexidade importante, posto que ao final, pois, si é certo que hai 41 veciños que están metidos ahora nun problema gordo, pero ao final tamén teñen vostedes que decir que no seu día intentaron solucionalo cunha modificación das normas do suelo nesa zona que non foi alcanzada, posto que a Xunta de Galicia denegou esa modificación. E a nos meten nun lío tremendo, porque ao final temos que ver, como se dice, que o estudio de detalle é o mecanismo óptimo e obxectivo para solucionar este problema, e un vai a lei, e sendo un auténtico inculto en materia urbanística, lee que no apartado de estudios de detalle fala claramente: los estudios de detalle no podrán en caso alguno reducir las superficies destinadas a viales, espacios libres ou dotaciones públicas. Co cual, eu xa non entendo nada, absolutamente nada, de como vostedes poden acudir a un estudio de detalle para solucionar este problema que temos ahora mismo en Arteixo, e non van a modificación das normas ou aquilo que sería desexable, que é o desarrollo do plan xeral da Ronda Urbana. Quizás porque non lle interesa os mismos que lle estamos solucionando este problema. Mire, señores do Partido Popular, os veciños deben de sabelo. Intentan arreglar os seus propios problemas. Decía o alcalde que o grupo meu, cando gobernou, tuvo non sei que historias, que admitan vostedes os problemas que xerou o seu partido no goberno con Manuel Pose, o vai facendo. O vai facendo nos leva a este punto. E non vou repetir as preguntas de Silvia. Que tipo de proxecto se presentou, sobre cantas vivendas, sobre que xa están feitas pola compañeira Silvia. O que sí me gustaría é que vostedes explicaran por que sempre os mesmos promotores inmobiliarios que non deixan de estar con vostedes continuamente generan estes problemas a todos os veciños de Arteixo. E logo os derivamos, non, é que teñen un problema 41 veciños. Non, ten un problema un promotor inmobiliario que nos meteu neste lío. Un promotor inmobiliario que facía as cousas sin ningún tipo de inspección. Fais unha vivenda en Arteixo sin un proxecto definitivo de obra, no cual se proxectaban 34 vivendas, se fan non sei cantas, e logo temos Arteixo cheos de aparcamentos, de parkings que non caben os coches, de vivendas que non dan medias. Por favor, é continuo. E logo vemos a convivencia sospechosa entre certos promotores inmobiliarios deste Concello e o Partido Popular. Vamos a falar en plata, que pasan aquí o día, e que seguramente necesitan que alguén lle solucione os seus problemas que generaron no seu momento, don Alberto. Hai que falar en plata. E
E aí o principal damnificado de que non teñen licencia de primeira ocupación é o señor Navila, que non pode vender nin pode ocupar un baixo que é moi jugoso. Vamos a falar en plata. Que lle deben vostedes ao señor Navila? Que lle deben? Que lle deben? Igual máis do que parece. Por lo tanto, vostedes deberían contestar as preguntas que se lle fai aquí, decirnos, porque vostede dixo, no, yo me enteré deste tema por unha denuncia que apareció na APLU, cando eu traballaba na APLU, no seu posto de traballo, vostede dice eso, por lo tanto, sabe máis do que dice, moito máis do que dice. Se recibiu esa denuncia, sabe sobre o tema moito máis. E seguro que tuvo acceso a ese expediente que ahora non está aciuntado, ten acceso a ese expediente e toda a chanchullada que hai montada con respecto a esta vivenda. Pero logo topamos o de sempre. Probablemente o método oportuno para solucionar isto se chama Plan Xeral de Ordenación Urbana. Ese é o mecanismo, pero ese non interesa. Non interesa, porque non lles interesa aos mismos promotores que están metidos neste lío. En vez de desarrollar un plan xeral que pudiera solucionar os problemas reales da xente, por exemplo, da xente que aquí está presente, non. Vamos sempre ás modificacións puntuais naquel sitio oportuno que, curiosamente, teñen propiedades ou convenios dos mismos promotores de sempre. Entonces, vostedes van a ter que acabar explicando a xente por que están vostedes para solucionar os problemas destes promotores. Porque o Partido Popular ahora mismo está posto no ollo de moita xente e as súas relacións con certos poderes económicos e certos constructores. E, polo tanto, vostedes teñen que ter moito cuidado coas cousas que fan, joder. E non meter no problema o resto. Se non é un estudio de detalle o mecanismo oportuno e hai que facer unha modificación das normas, fagana, inténtena, como se intentou no ano 2004, hasta o 2009 que se acabou mandando. Inténteno. E se non fan o plan xeral dunha puñetera vez, e deixense de modificar e ir solucionando os problemas duns cantos e deixando o resto da man de Dios. Por tanto, eu volvo a decir, o noso grupo, evidentemente, con esta problema de legalidade absoluto que vemos con respecto a isto, vai a votar en contra, e vostedes serán os que terán que contestar estas preguntas, porque eu creo que teñen moitas preguntas que contestar, porque pasamos dun tema trivial, un tema de alineación, se fixo mal, a un problema real de algo que se fixo non mal, sino que se fixo co vai facendo. Co vai facendo que permitiu algunha xente. E me gustaría saber se hai algún expediente de disciplina urbanística con respecto a esta vivenda no Departamento de Urbanismo, se vostede era coñecedor de todo isto, e se algún precisamente dos funcionarios estaban tamén implicados neste procedemento no ano que se executou e que agora veñen a solucionar, nada máis. Vou empezar polo final. Escoita, sí. Vou empezar polo final. Vou pedir un favor á secretaria municipal de que deixe na acta a exixencia de notificar os 41 interesados. Non sei se son 41 vivendas, son 41 interesados. Eso foi o que preguntei. Interesados directos. Ao mellor hai 37 pisos, eu nos fun ali a contar. Non é o meu cometido andar contando pisos. Pero sí quero que se notifique esta parte da acta do pleno porque quero que a conozca. Por que digo isto? Porque entre Larín e Meicende e todo o que quede no medio, para mí os veciños son todos iguales. E quero facer unha reflexión en alto dicindo de que levo máis de 5 anos peleando polo Portiño dos Suevos, por Sorrizo, por Barrañán, por Chamín e por moitos sitios, núcleos que naceron en suelo rústico, con R mayúscula. Moitos casos a sabiendas. E 41 interesados en suelo urbano consolidado, a máxima categoría de suelo que hai, polo menos en Galicia, parece que teñen menos dereitos. Para mí teñen os mesmos. O sea, a obligación deste concejal, nin teniente alcalde sequera, concejal, é pelear para que a xente mellore a súa calidade de vida no que este na miña man. Da mesma maneira que me peleo e vou a Santiago a buscar fórmulas para sacar o Portiño, Sorrizo, Porto de Suevos, Barrañán, Chamín, e todo o que se poida, pois o mesmo fixemos con isto.
e usamos un estudio de detalle porque os técnicos que algo desto sabrán dixeron que era suficiente. A mí que máis me dá facer unha modificación puntual que outra. E non, facemos un estudio de detalle porque é matar moscas a cañonazos. Home, tedes que entender que isto non é nin o Tribunal de Xusticia, nin o Contencioso Administrativo, non vou contestar preguntas que me parecen, bueno, é un contencioso, contestareinas, servareinas preparadas e estudiareinas previamente. Este é un pleno, este é un sitio onde debemos tomar decisións políticas. Pero algunhas sí que vou contestar porque son preguntas que creo que se deben contestar. Charo, é legal. Mentras tanto, un juez non diga o contrario. Claro que é legal. Non vai ser legal un estudio de detalle. Os estudios de detalle non son legales nin ilegales porque o discutamos en un pleno. O estudio de detalle é unha figura legal contemplada na lei. E todo o que se fai axústase. Sí, non se varía. Cando a xente lê, ten que... A ver, claro, que decía Martín, que somos ignorantes nisto e non entendemos. É que esa é a definición de ignorancia, non entender. É normal. O sea, eu tampouco entendo nada dunha biopsia. Dios mío, a mí falame dunha biopsia e eu, vale, bien. O sea, como se me falan das margaritas ou do Peñón de Gibraltar. Non? O sea, non entendo. É verdade. O sea, é difícil entender un estudio de detalle. Claro, é difícil entender un estudio de detalle. Por eso están moitas veces nos juzgados. Se aquí os técnicos, non só os municipales, porque isto foi consultado no Servicio Provincial e arriba na Secretaría Xeral naquele momento, dixernos que era suficiente. Por qué? Porque estábamos sencillamente variando unha alineación. Os metros cuadrados non os leva nadie para casa. Está construído legalmente permitido. Se se duda, hombre, non é aquí o sitio de debate. Hai que ir ao juzgado, pois, oye, que se fixo máis rico na vila ou menos. Vale. Pero sí que quero contestar tamén a vinculación de na vila co Partido Popular, que, bueno, desde que nos entramos só nos queron dúas denuncias e nos ganou unha. Hombre, a amistad aina, non? Pero... non sei se isto sona ben, pero este é un amor puto, jodido de cojones. Oye, case quero enemigos, eu realmente quero enemigos, porque se estes son os meus amigos, cando veñen os enemigos, hostia, que nos van a facer? Non que me van a facer personalmente, pero que lle van a facer este Partido Popular que goberna hoxe. Que ten amistades con outro, que ten simpatía polo Partido Popular, non é un pecado, non é un pecado. O 50% da población ten simpatía polo Partido Popular. Vamos a decir ahora que 22 millóns de habitantes en España están locos. Eu creo que non, hombre. O sea, el ten simpatía, pois que a teña. Ora, simpatía por este grupo de goberno. Bueno, pois isto é simpatía, a min dá má risa realmente. A min dá má risa. Práctica habitual, a ver, claro, parece que ahora nós vimos aquí a pillar todo. Nin damos as licencias, nin denegamos as do Portiño, nin damos esta licencia, non temos nós culpa. A culpa é meternos onde non nos chaman, eso é verdade. Se fixera a mesma política do ano 2007 ou 2011, de cruzarmos brazos, pero criticar e sin facer nada, sí, vale, pois iríanos moi ben, non estaríamos ahora nesto. O sea, eu pasaría do tema, jijiji, jajaja, pero non é a nosa política. Porque no ano 2007 non pasaran 6 anos e podíase reaccionar. Porque o fin de obra é do 2005. Eu, cando pillo isto no 2011, adiós moi buenas, porque ao principio xa ni me entero. E cando me chego a enterar e a conocer o que se pode facer, eso para abrir un expediente de disciplina, porque é moi fácil decir, abre un expediente de disciplina, tócalle no que lle justa, claro. Claro, hombre, fai no ti. Pero a ver, se denunciastes porque se realmente estabades seguro que aquilo era unha ilegalidade, unha chanchullada, e todo o que aquí se dixo, o juzgado non se foi. Non vai a ser o demo que tuveramos razón ou que na tuveramos. Porque a mí facer política ca vida de 41 interesados, home, está ben, pero me gustaría que tuveran aquí e que mirara desa cara, da mesma maneira que está esta xente aquí, e eu digo agora de que me preocupan tanto eles como os outros, e me van a preocupar todos. E ojalá, eu digo así, tiña que algún día eso dicirlo a un juez diante, decir, sí, está o meu labor. Ora, o da amistad non, porque a min que me den, e despois encima ter que pedir perdón, non. O sea, eso da amistad, pois terá simpatías co Partido Popular, non digo que non, pero conmigo en particular, e con este goberno creo que tampouco. Porque, claro, eu son máis de ver feitos e menos palabras, mellor el di que é noso amigo, non digo que non, eu non sei o que di el.
E despois de que estar aquí algúns promotores máis tempo, a verdade é que algúns ciudadanos que votaron a certos políticos desearían tamén que os seus representantes estuveran aquí un pouquiño máis, porque é certo, hai xente que pasa máis tempo no ayuntamiento que algún representante político, aínda que teña moito que facer. Eso sí que é verdade. Polo demais, como son preguntas técnicas que eu non son capaz de contestar porque non teño aquí os proxectos nin os datos, estou así facendo un repaso e non vexo... Ora, só quero deixar unha cousiña clara, moi clara. O das chanchulladas non nos tocou a nós facelas. E se, en este caso, fracasamos co estudio de detalle, crédeme, modificación puntual adiante, ao día seguinte. Por qué? Porque hai 41 personas, polo menos, que son 41 viviendas que ao fin e ao cabo vais a convertir nesto en 80 ou 90 personas que están en unha situación precaria. Que é posible arreglarlla. E se a podemos arreglar, é nosa obrigación arreglarlla. E nada máis. Na segunda intervención, se era unha dúda. Ben, creo que fomos tremendamente respetuosos, polo menos vou a falar do meu grupo, no resto non vou a opinar, pero sí falar deste grupo municipal. Creo que fomos tremendamente respetuosos, fixemos simplemente e manifestamos o que a nós nos parecía e fixemos unha serie de preguntas simplemente para que se nos respostara, non para que se burlara ao facer algunha destas preguntas. E sí que lle pediríamos ao concelleiro de Urbanismo que na próxima intervención intentase ser un poquinho máis respetuoso, porque nós non nos reímos. Este tema, desde logo, para nós non é para reírnos. Vostede di que non é a súa función andar contando o número de vivendas que ten ese edificio, pero supoño que ten técnicos responsables, un deles, por certo, que firma este estudio de detallo, mellor dito, lle dá ok, hai poucos días que é o xefe de área de urbanismo e supoño que el sí terá todos estes datos e os puido comunicar porque sabía perfectamente que probablemente os membros da oposición lle fixéramos algunha destas preguntas. Vostede di que son moitas das cuestións que aquí preguntamos son temas técnicos que vostede non ten aquí o expediente e decirlle que non se preocupe que pediremos por rexistro para que por escrito o departamento nos dé a contestación a estas preguntas que, dende logo, volvo a reiterar, este grupo lle fixo desde o máis profundo respeto. Pola nosa parte, nada máis, e anunciar que o noso voto, evidentemente, vai a ser en contra. Gracias. Intentarei ser máis breve, concisa e que se me entenda, porque é un tema, supoño que bastante enfarragoso, ainda que eu creo que todo o mundo vai a salir con un titular desta sesión plenaria. Eu, efectivamente, creo que o dicionario ten moitísimos sinónimos para os exabruptos, entón, está ben a veces baixar o tono, non digo da voz, sino o tono das palabras que se utilizan, porque cando temos que utilizar a veces términos que insultan, ou bocanadas desas que decimos a veces, querese dicir que ao mellor a razón é regulín, que non se ten moita. É un comentario a propósito do tema do Partido Popular e como é dramático, a min dá má risa, pero como é así de dramático, din vostedes que teñen o 50% dos votos e que ao mellor que non toda esa xente é tonta, non? Efectivamente, nin eu a considero así. Só faltaba, non? Vale? Eu creo que non insultei aquí a ningún votante do Partido Popular. O que habería que saber é por que teñen o 50% dos votos vendo que hai en Soto del Real. Ao mellor sí que nos tiñamos que facer esa pregunta, pero supoño que non é contestación hoxe aquí e as sociedades offshores de fiscal e corrupción, etc. Ao mellor eso sí que merecería unha explicación e igual ten que ver ou vai proporcional ao número de votos que se teñen en algunhas organizacións políticas. Dito isto, como que me interesa o tema que nos ocupa, e neso me quero centrar, a min, aparte de non teño ningún problema en que se lle notifique a ninguén a nosa intervención no pleno, nin siquiera ese escrito que presentamos, por eso estamos dicindo nunha sesión plenaria que é pública e que se está gravando. Pero eu teño as dúbidas porque o meu voto ten responsabilidades e é normal que queira que se garantice os dereitos de todo o mundo por igual. Vai a yo decir vostedes
si quere tamén, aos que compraron os chalés de Navila en Baer, e ao despropósito urbanístico que se fixo ali co beneplácito do Partido Popular, ou cando aquí, nesta sesión plenaria, xa fai algúns anos, tivemos que salvar a uns veciños da Campanilla do derribo dun edificio con falsificacións de sinaturas incluídas que tamén fixo en parte ese promotor. Entón, a min non me conte que vostedes respetan a ninguén. Porque aquí todo o mundo ten uns antecedentes. E esa xente que ten eses antecedentes siguen no Partido Popular e síguense poñendo ao lado seu nas fotos, sabendo que eses 41 veciños hipotecaron, sabendo que había un edificio que se estaba facendo ilegal. Vale, e por iso agora o queren solucionar. Porque se non o fora, non o quererían solucionar. Entón, a min explíqueme o dos números, porque non os entendo. Resulta que aquí dice, nun informe, non implica un aumento da superficie edificable. Pero resulta que nun informe do 2007 de Nelly Gato, que está aquí e que está no expediente e que viu ante Xurxo, di a superficie do solar licencia de obras de 780,30 metros cadrados non se axusta ao que se recolle na escritura de declaración de obra nova, que ten 861,79. Eu non entendo nada. No 2007 o edificio medrara e agora resulta que se reduciu. Pois, chico, non sei, igual o lavaron con auga fría. A min que alguén me explique, porque eu non o podo entender. Ou é a maxia dos números, ou de verdade, se nun informe se di no 2007 que está metido nun expediente firmado por unha técnica municipal, se di que eso se incrementou bastante. Agora, de repente, na contestación das alegacións de unha señora, por certo, dunha empresa privada, vale, que contesta as alegacións, que foi quen presentou o estudio de detalle, di que non. Entón, eu quero que me expliquen realmente, con datos, que é realmente o que pasa nese edificio. Que é realmente o que pasa? Porque se esta persoa mentiu, haberá que decilo. Se esta persoa está mentindo, haberá que decilo. E eu pregúntolle a todos os concelleiros e concelleiras do Partido Popular, saben perfectamente, con pelos e sinais o que están votando? Teñen perfectamente claro isto que estou preguntando? Saben perfectamente estes números que estamos facendo aquí e que son confusos porque hai 3 informes diferentes con números distintos? Pero é que a declaración de obra nova que consta no catastro fala de 5.888 metros, cando na licencia orixinal se falaba de 4.200. Entón, eu non entendo. Ou miden mal, ou de repente as fincas móvense os marcos, elas así por propia iniciativa, ou non entendo. Eu creo que é moi serio o que estamos votando. E máis alá de que efectivamente hai veciños e veciñas afectadas igual que en moitísimas outras zonas do concello as que vostedes non miran, que tamén teñen problemas moi serios, curiosamente vinculados a esas mesmas persoas, fíxese. Vale? Entón, carai, unha explicación creo que necesita esta corporación e os veciños e as veciñas de Arteixo. Unha explicación con datos. E creo que lle corresponde ao concelleiro de Urbanismo, que ten dedicación exclusiva e está nesta sesión plenaria, dalos. Porque que senón do contrario, aquí hai unha inseguridade nos documentos. Por certo, que hai máis documentación, firmada por unha secretaria accidental, donde tamén se fala do incremento do número de metros. Poderían tamén achegar aquí a acta. Tamén mentiu a secretaria accidental que estaba naquel momento e a persona que tiña as competencias delegadas en urbanismo. Porque temos 3 documentos diferentes con medidas distintas todos. Entón, díganme, porque os metros son os que son, nin para arriba nin para baixo. Grazas. Por certo, podo facer unha última pregunta antes de rematar? A min gustaríame, xa que hoxe hai veciños e están aquí, non teñen por que contestar, evidentemente, nin vou a pedilo, pero lanzo a pregunta ao aire por se alguén a quere levar para a casa, non? Aquí falouse do plan xeral. Martín falou antes, dixo que o plan xeral solucionaría moitos dos problemas que ten este concello, e eu estou de acordo, e se non se fai, evidentemente, non é só pola complexidade que ten ese documento, que a ten, e eu son consciente diso, senón tamén porque a moita xente supoño que non lle interesa que se faga, non?
Pero é moi curioso, porque eu xa lín outro día, e non lle escollerá de sorpresa, unha apreciación ou unha afirmación, máis ben, porque é unha afirmación que fai o xefe da área de urbanismo no seu informe, non? A respecto desto, porque neste documento refléxase o plan xeral que no seu momento quixo sacar o Partido Popular, que non se chegou a aprobar, e ven aquí como se en algún momento ese documento valera para algo, non? E el di: las razones de que Arteixo no cuente con un plan de ordenación municipal son muy diversas y amplias. En general, conocidas por los vecinos. No hace el caso entrar ahora aquí en ello. Eu quero saber se algún veciño dos que estades aquí, da maioría dos veciños e das veciñas de Arteixo, saben cales son as razóns de que este Concello non teña o plan xeral. Grazas. Sí, volvendo ao caso. Señor Alberto, se vostede quere que se recolle e que se notifique a todos os veciños, que se notifique. Esa técnica de vostede de botar merda, como sempre, e tratar de dicir que algúns non estamos interesados con solucionar os problemas aos veciños, pero vostede sabe que minte. Que minte, porque vostede que sí que traballa nese ámbito sabe que o urbanismo é algo reglado, está reglado. Non é, como parece que ser que neste Concello últimamente sucede cos expedientes, que unha interpretación sobre outra, non, é un tema arreglado. O estudio de detalle non cabe para solucionar este problema. Faga o que ten que facer, modifica as normas, faga o plan xeral ou faga o que ten que facer, pero está arreglado. E non se dá conta vostede de que supostamente, para arreglar ese problema aos 41 veciños, que eu estou de acordo que hai que buscarlle a solución, a ese e outros moitos problemas que hai neste Concello, hai que facelo ben, porque senón nos está metendo a todos nun problema de legalidade, que aquí os veciños teñen que saber que nós, cando votamos aquí, temos unha responsabilidade civil e penal. Claro, eso teñen que saber. Entón, nós non vamos a optar por solucións que non cumplan a legalidade. Ten que entendelo vostede os 41 veciños, e seguro que esta xente tamén. De feito, esta xente sabe que no seu día, cando se falou, se dice, se hai algunha solución que existía polos cambios da lei para solucionar o problema do Portiño, adiante. Todo apoio de tal, sempre baixo a legalidade. Eso é así. Pero eles tamén o teñen que saber, porque nós, evidentemente, vamos a coller as maus por apoiar temas que non cumplan ca legalidade. Creo que claro, é preciso. E precisamente o que hai que dicirles aos 41 veciños é que nos meteu neste problema foi o señor Navila. E terá que ser el o que asuma esta responsabilidade. Terá que ser el. Non vamos a ser nin eu, nin vostedes. Ten que ser o señor Navila que meteu a xente nun problema que lle vendeu uns pisos que sabía perfectamente que non podía vender, que estaba mal feito. Que solucione el. Que solucione el. Nós teremos que solucionarlo ou intentar solucionarlo por vía da legalidade. Ahora, eso de buscar artiluxos e escondrixos para solucionar os problemas a Navila, vostedes terán que explicar por que é. Por que é. Porque ao final parece que o señor Navila vendeu os 41 pisos e non se quedou con nada, pero sí que ten propiedade ali, Ten propiedade e interesa moito ter esa posibilidade de facer negocio con ela. Moito. Moito, porque os veciños, mal que ben, están vivindo ali, teñen auga, luz, esas cousas, pero el non pode vender a propiedade que ten no baixo. E vostedes, con este tipo de artiluxo, pois, buscan a forma de solucionarlle o problema. A él. A él. E senón él, que lle soluciona os problemas aos veciños. E vostedes son coñecedores dos informes do expediente dende o minuto 1. Entonces, é incomprensible como son capaces de meterse neste barullo e non facer as cousas como regla as normas urbanísticas para intentar solucionar un problema que si ten solución, adiante. Que si ten solución legal, adiante. Con noso apoio, adiante. Porque aquí ninguén está para non solucionar os problemas. Claro que temos que solucionar os problemas, pero regladamente. Regladamente. Vostede, ao final o decía Silvia, o que vostedes teñen que decirle aos veciños é por que demonios no ano 2017, indo para xa para o 2018, vostedes que prometeron ter o plan xeral en 4 anos, senón non volverá a presentarme para ser alcalde, se lo prometo, señores vecinos, resulta que estamos en 2 anos xa da segunda legislatura e todavía non temos nin sequera solucionado o problema do contrato anterior. Elles é igual. E fala algún con algún arquitecto daqui ou algún técnico daqui e dice, se non nos interesa, mellor ir facendo modificacións das normas. Por qué? Por que? Solucionamos así problemas ou resulta que en vez de solucionar un problema global para que a xente poda construir a súa casa, para que se amplíen os núcleos rurais, para que esas zonas de desarrollo, é máis cómodo modificamos aquí que teñen estas parcelas e a ver se construen. Hai un negocio aí, señores do Partido Popular. Hai un negocio.
Entón, eso, eu me nego rotundamente a que non o sepan os veciños. Se está paralizado o plan xeral, será por algo. E se está paralizado, podíamos ver, e todos os veciños non son tontos, saben mirar perfectamente quen sale beneficiado desto. O poden ver todos os veciños. E mentres outros esperan, ante promesas, que se lle deron no seu día, no, vamos a solucionarlo, porque ahora vamos a hacer así, e nada. Absolutamente nada de nada. E cando falas con algún técnico te dicen, se estuviera avanzado o plan xeral, e se houbera, pois, xa empezaba a facer algunha cousiña, é posible que tuvera solución. Eso sí, as empresas buscan solución moi facilmente, nada máis. Bueno, perdón se houve tono de burla, o mellor houve tono de cabreo, se o expresei, perdón. Eu, polo de nunca salín da casa cascallola posta por se rompía un brazo. A verdade, pensei que isto era algo moito máis normal, que se iba a falar de regularizar unha situación polo instrumento máis sencillo, que non se iba a facer un interviu sobre os metros que hai dun lado, do outro, daqui e da colá. É un solo urbano consolidado. Ali non se pode obrar máis do que cabe. O único que podría caber a dúda é se esa desalineación que era un entrante que se facía na parcela, nese entrante que había na parcela, pois se reduciu da zona do espacio libre que hai detrás ou non, o sea, do patio. Foi unha pena que non trouxera as preguntas preparadas porque podía... Pois poñemos unha fofucha no sitio. Alcalde, hai que estar no sitio. A ver. Intentei non insultar en ningún momento, porque isto é un tema máis serio. E nunca falei de votos, non, eu falei de simpatizantes. Cando falo de simpatizantes. Dos votos é outra cousa, é unha cousa que se conta. Despois, eu entendo que o vosso voto é responsabilidade, moi responsable. Eu sei que sí. Eu sei que o vosso voto é o máis responsable, en eso vos vai a vida, porque é o traballo que temos ao mellor, ou parte do noso traballo. Pero na UA49, onde deixo un geriátrico, en unha guardería, o voto tamén foi no mesmo sentido que vai ser hoxe. Vale? O sea, a responsabilidade é total sempre. Non, mira, os votos veñen preconcebidos, cada un vota o que lle dá a gana, pero que non me veñen dicindo que é por responsabilidade. Voto así porque teño liberdade. E nada máis. Pero non estamos mirando nada, porque recordovos unha cousa, se o voto fora igual na 49 o do Partido Popular cos da oposición, non había nin geriátrico, nin guardería. Iso tamén me gustaría que se poña en negrita, por favor. Porque é certo, a responsabilidade chámanse feitos, non palabras. Porque o de palabras son moi responsable. De feitos son o que son. E bastante me costa. A campanilla, hombre, se nos metemos a unha obra que naciu antes das normas subsidiarias de Arteixo, que foi judicializada e que foi un juez o que mandou facer o que mandou facer, pero temos boa memoria. O que non temos memoria é que no ano 2007, que podíamos haber adoptado as medidas de legalidade suficiente e non chimparllas á Xunta de Galicia sin responsabilidade ninguna no suelo urbano consolidado, repito, estamos falando de darlle legalidade a unha obra que naciu en suelo urbano consolidado. E para que os veciños entendan, as casas aquí, en Galicia, pódense facer en dous sitios, no suelo urbano consolidado e no núcleo rural. Nos outros sitios hai que transformalos para poder construir. Entón, esa casa está feita en un suelo urbano consolidado. O que se fixo foi que tiña a fachada dese edificio un entrante de uns 2 ou 3 metros para dentro e depois salía para fora, e fixose reto. Ese é o que se fixo aí, nada máis. E non por eso 2, 7 pisos máis, non. Os metros cuadrados son os mesmos. Que poida haber problemas nos proxectos dunha cousa e outra, pero que ali non se pode edificar máis do que se pode edificar. Aquele é un suelo regulado. É unha multiplicación sencilla. Superficie por 3,2 máis superficie de patio por 0,9. Son matemáticas puras e duras. Que pasa? Que
Está todo o mundo tolo e está tramitando un estudio de detalle que vai en contra da lei. Hombre, eu creo que non. Pero en caso de que fora en contra da lei, Dios mío, todo o mundo ten dereito a equivocarse, hasta os jueces se equivocan, o Tribunal Superior lles di que se equivocan, e non pasa nada. Tramitarías unha modificación puntual. Por que non se tramita unha modificación puntual? Por tempo, porque é máis larga, porque nos dá máis chollo aquí, porque é unha barbaridade, porque a coller o cañón e poñernos a matar moscas. Que despois ven algún iluminado, porque os temos tamén por aí adiante, e nos di, oye, iso non vos vale, hai que fazer outra cousa, e farémolo. E aquí somos guiadiños. Somos bastante ben guiadiños. Intentouse non aumentar nada, nin andar buscándolle que o señor Navila gane máis ou menos. O que perden son os veciños. O señor Navila se quere vender aquilo vendio, se quere montar un negocio monto, porque existe na lei as licencias de primeira ocupación parciales. E pide unha licencia de primeira ocupación parcial, e se non lle damos nós, consiga no juzgado, e pode facer nos seus baixos o que queira. Entonces, tampouco andemos ahora contando barbaridades. O sea, o único que se está facendo aquí é un edificio que está mal, como moitos outros. Pero ese, encima, houve predisposición dunha persona a mover o proxecto para facelo, e faise. E sería absurdo non facelo. Pero, bueno, podemos facer como a anuidade 49, votar non, e despois presumir, por aí dicindo que agora temos unha guardería. Non, non temos unha guardería. Provocamos unha guardería os deste lado. Os deste lado non hai guardería, Non minto, o estudio de detalle é suficiente. E se algún día un juez dice o contrario, direi equivoqueime, porque será a miña intención. Vale. O pexón non arregla todo, é quen lle favorece aos promotores. Posiblemente, sean os únicos interesados en caso a un pexón. Porque son os que teñen os convenios firmados, vinculados a ese pexón. Porque son a xente que ten o terreno. A min o pexón ni me vai, ni me ven, non teño terreno. Pero a xente que ten terreno sí que lle vai e sí que lle ven. Sería a primeira vez que ahora, pero bueno, a mellor volvese aquí o mundo ao revés. A ver, ahora se os promotores non queren plans generales, resulta que os veciños que van a pagar o triple de IBI, que van a pagar 10 veces máis de IBI, pois son os que están aplaudindo por un plan xeral. Creo que sí. Creo que a nosa política é esa. E o plan xeral, recórdovos, 11 de noviembre de 2016, é o primer reglamento que permite que en Arteixo se pode facer un plan xeral adaptado. Desde hai, ahora mesmo, 5 meses. Ese é o que temos. Tampouco veñamos ahora a decir todo o mundo ten, non sei que non ten. O sea, todo o mundo ten. Non, pois Carballo non ten. Carballo non ten. Culleredo non ten. Cambre non ten. Claro, o que é o entorno máis próximo a min non ten. Ten o Laracha. Bueno, de que estamos falando? O sea, que aquí resulta que os plans xerais salen así, e, bueno, a verdade é que iso comen moito aos veciños, porque todos aqueles veciños que teñan parcelas, e peores os que teñan aquí, que hoxe están en rústico, que un día se convirtan por plan xeral en suelos urbanos, e se se multiplique por 10 o IVA, seguro que han vir falar ou conmigo ou con alguén máis. Por eso, é un documento máis delicado, o único que lle interesa son os promotores, e os que nos presionan, crédeme, e iso sí que o podo dicir, son os promotores e a xente que ten terreno. É verdade, eles son os que pelean. O mellor que pasa é que hai moita xente que tamén ten terreno aí camufladamente e vai de pobre. Eu non. Eu, plan xeral, que se aprobe xa, que a mí non me favorece ni me perjudica. De todas formas, como aquí o que non estamos falando dun tema urbanístico, senón xa dun tema que trascende o urbanismo, por solidaridade, eu sí que lle pediría á oposición, polo menos, que non votase en contra, de que a situación de 41 interesados en un estudio de detalle mellore, nada máis. Bueno, si permiten hacer una intervención, hay puntos en los que siempre se intenta construir y hay puntos en los que siempre se intenta destruir. Yo quisiera hacer aquí también una pequeña reflexión, y ya que están ustedes, y después podrán aplaudir o no, criticar o no, sacar su valoración
de quién aporta y quién les ayuda a ustedes o no. Aquí se dijo claramente, quien metió el problema fue el que lo construyó, que lo solucione él. Hay 80 vecinos en el Portiño de Suevos que construyeron sin amparo de licencia. Y lo que nos está diciendo la oposición es, soluciónenlo ustedes. Nosotros aquí estamos luchando para que 41 vecinos que viven en la avenida Manuel Alcalde Platas Varela puedan tener licencia de primera ocupación. Lo único que estamos haciendo es una alineación, en vez de ser recta, que debería ser recta, tiene una cuña, la eliminación de esa cuña. Ustedes son conscientes de todo lo que se dijo aquí, todo lo que va en este punto. Ese voto en contra se les va a reproducir a ustedes cuando vayamos con la aprobación y reconocimiento de núcleo, porque construyeron en un suelo que no era legal. Ustedes hicieron la misma ilegalidad que están diciendo que hizo hasta aquí el señor Navila. Esa es la realidad. Hicieron lo mismo. Y nos está diciendo ahora la oposición, resuélvanlo ustedes. Desde que empezamos en esta corporación, hemos trabajado para solucionar los problemas urbanísticos anteriores. Han estado aquí 4 años con una parálisis brutal en toda la tramitación urbanística. Hemos trabajado para reconocer cuántas viviendas, licencias de primera ocupación reconocimos en los últimos años. Más de 2.000 o más. ¿Cuántas licencias de actividad? Más de 400. Yo de verdad, es verdad que el debate ahora interesa destruir, ¿no? Interesa sacar el Soto del Real, interesa sacar la corrupción. Aquí el señor Navila, lo único que ha hecho en este concello desde el año 2011 al 2017 fue plantar 2 denuncias a esta corporación. Aquí el señor Navila no ha construido ni una promoción inmobiliaria. Aquí cuando se dicen, pues sí, efectivamente, hay connivencia o se quiere ayudar a un promotor o tienen vinculación con un promotor, los 80 vecinos de Suevos que nosotros queremos ayudar a reconocer su vivienda ilegal son vinculados a nosotros. ¿Qué diferencia hay? Son vecinos de Suevos, están vinculados a nosotros, son todos votantes del PP. Dios mío, de verdad, dejemos de destruir. Esto es simplemente alinear una calle para dar una licencia de primera ocupación a 41 vecinos. Y por favor, que se le remita el acta de esta sesión. Yo lo pido por favor. Mis compañeros saben perfectamente lo que se vota, porque nosotros lo que votamos es un informe favorable del técnico de urbanismo y un informe favorable del jurista de urbanismo. Si ustedes creen que no tiene legalidad, defiéndalo en el juzgado, por favor. Defiéndalo en el juzgado. Si creen que no tiene legalidad, defiéndalo en el juzgado. Se habla aquí de edificio ilegal, y ya verán como dentro de un rato a ustedes no les van a decir que no tienen un edificio ilegal. Y lo saben. ¿Por qué? Porque lo que quieren hacer es quedar bien con ustedes. El plan general, yo lo comparto. Si no hemos hecho nada en el plan general y ya nos dicen que somos unos corruptos, unos chanchullentos y tal, Dios mío, es que ustedes solo quieren utilizar el plan general para destruir este concello, para no hacer nada, para volver al urbanismo del año 2007-2011, donde hubo una parálisis total. Yo, de verdad, hay cuestiones, de verdad, van a votar no al reconocimiento del núcleo rural en el Portiño, el reconocimiento de 80 viviendas construidas de manera ilegal. Hay que decirlo claramente, 80 viviendas donde se construyeron, muchas de ellas por el vai facendo, como dijeron ustedes. ¿Van a perjudicar también a todos estos vecinos que hay aquí? ¿Van a mantener el mismo criterio? Porque es lo mismo, es exactamente igual. Yo lo vuelvo a decir, entiendo, de verdad, Charo, y cada día estoy más convencido, tus intervenciones son para aportar. Las otras intervenciones, para destruir, ¿no? Que se dice aquí, critican en la intervención del bloque que porque uno hiciera lo que le dio la gana y no cumpliera la ley. Por favor, y lo digo con respeto, ¿qué hicieron ustedes en Suevos? ¿Qué hicieron ustedes en Suevos? ¿Vinieron aquí al concello a pedir una licencia? ¿Vinieron aquí a ver la clasificación urbanística del suelo que tienen? Me preocupa más, porque en ese sentido,
y lo vuelvo a decir, hay 80 vecinos, 80 viviendas en el Portiño de Suevos que tienen su preocupación, que tiene su problemática, y que la única corporación que ha intentado resolver ese problema con el reconocimiento del núcleo hemos sido nosotros. Ahora, lo que ha quedado claro, ustedes son todos vinculados al PP, porque queremos reconocer, en este sentido, un núcleo que se ha hecho al amparo de una vivienda ilegal. Personas que han trabajado en este concello que están vinculadas. Yo, a día de hoy, me siento incompatible personalmente para aprobar la modificación de los núcleos rurales del Portiño, porque hay personas vinculadas a mi familia porque mi padre es de Suevos. Soy incompatible para aprobarlo. Soy incompatible para aprobarlo. Querer intentar legalizar la situación que tienen ustedes, yo no lo voy a poder aprobar. Lo tendrán que aprobar la oposición. Ahora no aprueban esta alineación en 41 minutos. Ahora sí que van a tener que aprobar lo que es la alineación de lo que son los núcleos, ¿no? Por favor. Hay otra cosa que también a mí me parece durísima, durísima, cuando se habla de espacio público, ocupación de vial. Ustedes saben, son conocedores de que en el momento que se reconozca el núcleo rural del puerto de Suevos, pasan a tener un suelo urbanizable y tienen que pagar las infraestructuras existentes allí. ¿Tienen eso consciente? Es que nosotros queremos colaborar. No es eso, tienen que pagar lo que es el alumbrado. Al alumbrado, tienen que pagar lo que es la urbanización, la acera. Va a haber vecinos, ustedes tienen el acuerdo de verdad que van a tener, porque hay que mantener el mismo criterio de igualdad que todo el mundo. Es cuando se desarrolla una unidad de actuación, los vecinos tienen que pagar la urbanización. Les va a pasar lo mismo a ustedes. Son conscientes. Y son conscientes que les van a votar en contra porque ustedes están ilegales. Yo, de verdad, hay días que uno, en ese sentido, se levanta para construir y unos días que en ese sentido pues, se acuesta pues, con todo lo que se ha intentado pues, destruir. Y cuando se insinúa todas estas cuestiones, cuando se habla de corrupción, cuando se habla de chanchulladas, cuando se habla de un problema de legalidad, yo en este caso pues me gustaría que esos mismos términos se equipararan a todo el mundo. Y no por interés de alguno, o no por interés de querer quedar bien con ustedes, no le digan la realidad. Simplemente, en este estudio de detalle, lo único que se quiere hacer es ajustar una alineación y dar licencia de primera ocupación a 41 vecinos. Si somos corruptos por eso, si somos chanchullentos por eso, si no tenemos amparo legal por eso, pues lo que dices, pues hoy será un día que en vez de construir, destruyamos. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? El punto número 6. Aprobación inicial se procede da modificación puntual nas normas subsidiarias para clasificar como solo urbano o polígono industrial de Suevos. Fue dictaminado en la misma Comisión de Asuntos Generales correspondiente al Pleno del 26 de mayo, a la Comisión Informativa, perdón, y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. Primeiro, acordar a aprobación inicial do expediente número 11/2016, PMP, de modificación puntual das normas subsidiarias para clasificar como solo urbano o polígono industrial de Suevos. Segundo proyecto redactado por Monteliva Arquitectura SLP e asinado en data novembro de 2016, coas correcciones que se sinalan no informe do xefe de área de urbanismo e medio ambiente de data 24/5/2017, que se deixaron reflectidas no presente, que darán lugar a un documento refundido que, tras a verificación polos servicios técnicos municipales, será considerado como aprobado inicialmente polo Pleno da Corporación e sometido a información pública. Segundo, someter a aprobación inicial a información pública durante un plazo de 2 meses mediante anuncio que se publicará no Diario Oficial de Galicia e un dos xornais de maior difusión na provincia, ter do dispuesto en el artículo 66 de la Lei del Suelo de Galicia.
Terceiro, dar traslado do expediente completo ao órgano competente en materia de urbanismo aos efectos de que proceda a realizar as consultas previstas no documento de alcance do estudio ambiental estratégico e dar audiencia aos concellos limítrofes e a recadar os informes sectoriais autonómicos preceptivos ao tenor do disposto por o artículo 67 de la lei. Cuarto, recadar, a tenor do disposto por el artículo 68, os informes sectoriais preceptivos non autonómicos, conformidade con el anexo del decreto 143 por el que se aprueba el regulamento de la Ley 2/2016. Quinto, acordar a suspensión del otorgamiento de licencias en el ámbito delimitado por las parcelas catastrales que se referencian, tendo en conta o que se sinala no punto 10 do informe do xefe de área de urbanismo e medio ambiente de data 24 de maio a este respecto. Con bo tono, sin berrar, sin faltas de respeto, con educación, sin poñernos nerviosos, dentro do que é a liberdade de expresión cada un pode decir o que considere oportuno e cada un aporta pois a súa maneira, non? A nós nos gustaría, xa que vostede di que este grupo aporta, pois poderíamos aportar moito máis se nos houvese respostado a algunha das preguntas que fixemos e que quedaron sin contestación por parte do Concelleiro de Urbanismo. Pero, bueno, en todo caso, imos moi brevemente a este punto. Primeiramente, decir que non entendemos como vostedes poden obviar e pasar por alto e nin sequera mencionar pois unha sentencia do ano 2012-2013 do Tribunal Supremo que ordena demoler o construído sobre os terreos do antigo matadeiro de Mafriesa e que con isto pretenden vostedes legalizar de alguna maneira esta cuestión. A realidade de todo isto é que o obxectivo único que parecen ter é precisamente legalizar unha situación que partiu ou xurdiu dunha fábrica prácticamente case en ruínas e que da noite a mañán prácticamente había ali unhas naves industriais cun novo uso, aínda que vostedes siguen poñendo a disculpa de que isto se fai para facilitarlle a Ártabra a súa ampliación. Non ten sentido, e esperemos e agardamos con mente moi positiva, de que o deslinde pase a 20 metros e agardamos que a Xunta de Galicia así lle lo diga. Non vemos ningún tipo de excepcionalidade para que nesa zona e non outras, e senón que llo digan os veciños de Suevos, porque por moito que o pinten de mil colores, dúas fábricas ao lado do mar, señores do Goberno do Partido Popular, non convirten o suelo precisamente en urbano. E vostedes sábeno, así como os técnicos que informan diariamente neste Concello tamén saben as características que ten que ter un suelo urbano. E ao final, e xa para rematar, nos damos conta que as presas e urxencias destas cousas para traer rápido e a prisa a un pleno se axilizan para arranxar algún problemilla que teñen uns poucos e outros moitos que siguen esperando a que vostedes lle digan en que momento está, efectivamente, por exemplo, a situación das casas do Porto de Suevos, sin darlles ningunha información. Polo tanto, sí que lles volvemos a decir, e o decían os compañeros da oposición, que se poñan xa co plan xeral, por moito que o Concelleiro de Urbanismo considere que non é tan urxente, porque realmente evitaríamos este tipo de polémicas cada vez que vostedes deciden modificar dependendo que partes do plato do noso Concello. Polo tanto, nos anunciamos que imos presentar alegacións a esta modificación puntual provisional ou inicial e o noso voto vai a ser abstención. Moitas gracias. A min gustaríame comezar, porque como parece ser que aquí cada quen pode falar do que lle peta, non? E é máis, non, aquí é máis,
Quero dicir, aquí hai un portavoz do PP para o tema do punto anterior e para os temas de urbanismo, e o alcalde, que supostamente debería de moderar o debate e facer pequenas intervencións, abre novas intervencións facendo acusacións e poñendo na boca, polo menos desta portavoz deste grupo, cousas que non dixo. E entón eu tamén, para decir que o alcalde pode decir o que lle dé a gana, pero o que dixen eu vai estar reflexado nunha acta e nese vídeo. Polo tanto, eu creo que non mencionei aquí ningunha cuestión sobre os veciños do Porto de Suevos, que saben cal é a miña opinión, porque lle la trasladei a eles nunha reunión así, porque saben perfectamente, e a vostede tamén lle consta, e supoño que iso que lle consta admitir é que eu non me achico cando teño que decir o que sinto, verdade? E digo na cara, non ando por detrás como outra xente, se teño que decir algo digo, e se teño que poñer a miña opinión poño por diante, non fago chamadas de teléfono ás tantas, nin vou a casa de ninguén a contarlle que fulanito de cual me contou. Eu que lle teña que decir aos veciños de Suevos, díxenllelo nunha reunión que foi pública, notoria, e expresei cal era o posicionamento do BNG. E cando teña que volver a facer, vou a facer. Non necesito que vostede me glose, vale? Porque é o que menos me apetece. Como eu tampouco fago con vostede nesta sesión plenaria, digo o que quero decir. Polo tanto, Alberto Castro dicirlle que puxo varias cuestións mentira encima da mesa e que as vai ter que rectificar cando nos den a acta, porque eu voulle pedir expresamente que a rectifique aquí, e o alcalde de Arteixo o mesmo. Entón, aquí estamos falando de un punto de urbanismo, vale? E xa remato xa. Entón, cando chegue o punto do que vostede falaba, chegará ese punto e habrá que falar, xe que chega, porque vemos que chegan moitos outros antes, vale? Pero cal é a diferencia principal entre un señor que estea sentado, unha señora que estea sentada no público e na vila? Que ese señor ou señora é carteiro, fontaneiro, electricista ou ama de casa, verdade? E na vila é un promotor que se lucra da venta de pisos sabendo que o fai ilegalmente para vendelos ao precio que lle peta. Esa é a diferencia, vale? E non xustifico que se fagan as cousas mal nin por uns nin polos outros, pero esa é a diferencia entre un empresario promotor que vende pisos a esgalla e un particular que fai unha pequena obra. Esas son as diferencias entre unha xente e outras. Digo porque vostede comparouno, vale? Entón, claro, se fan dous chalés de máis, en unha promoción inmobiliaria de algún promotor, eso significa que ese señor ingresa nas súas arcas 400 ou 500.000 euros a maiores. Que unha persoa faga un alprendo ou unha casa, para él, creo que non é o mesmo, nin é comparável. Vale? Entón, deixémolo clariño tamén. E, en todo caso, o do IBI, señor Alberto Castro, podello decir ao Partido Popular, estes recibos novos que están vindo, que foi por culpa dunha lei Montoro que agora imos ter que pagar, disque non sei canto, incluso piden cartos polas casetas dos cans, que xa é de mundo, Esas cartas están chegando. Por certo, que esa tasa de 60 euros, esa cartiña que chega de 60 euros é unha tasa que teñen que pagar, pero logo xa lles virá o recibo a maiores. Polo tanto, paguen a tasa, miren o expediente, fagan alegacións, porque é para recaudar máis. Por certo, fan un Arteixo, non o fixeron en Oleiros, Tamén é curioso. Bueno, non xa, pero digo, foi o Partido Popular para recaudar máis, O sea que, bueno, digo, eu digo, non, pero foi Montoro, que é do PP, non é do Bloque, non? Ou quitou o carné do Bloque, non sei. O caso é esquilmarnos a nós para pagar os seus despropósitos. Ben, co tema que nos ocupa, que é o de... Xa sei que non lle gusta que lle digan, pero dá igual. Vale? Foi Montoro, o Partido Popular no Congreso dos Diputados, que quere que recauden máis, pero xa vemos o que recaudan eles, non? E onde o recaudan? Bueno, pois listo, quedou dito. Entón, e eu non son xuiza como Alberto, que xa sabía o das sentencias xudiciais, por certo. Non, porque eu fago desde a moral e desde a política, non o fago desde a lei, que non son xuiz. Si, o que eu creo, moralmente. Vale? Como a ti, que acabas de dicir que eu dixen unhas cousas que non dixen, pero eu xa as podo dicir eu, Non necesito... Pero por que estás nervioso, Carlos? Carlos, por que eres tan... Para min... Pero... Carlos, por que estás tan nervioso hoxe e tan inquieto, home? Eu estou aquí tranquilamente defendendo unha argumentación, ti defende a túa. Eu só digo que se ti abres outros temas, eu tamén os podo abrir. Dito isto, paso a outro punto na orde do día, que é o que nos ocupa e o que imos votar.
eu suscribo en parte o que se dixo aquí. Hai unha sentencia xudicial do Tribunal Supremo que certifica que por parte de Mafriesa, aparte se fixeron unhas obras que non se poderían que non sei de quen é xa eso, non se poderían facer nese sitio, e que eso non é unha malla urbana, e digo a propia sentencia, por certo, a que non se fai mención no propio expediente. Polo tanto, o BNG cree que efectivamente aquí se saltando cuestións, non se vai por orden na importancia dos temas. Sei que antes eran os 41 veciños e agora serán os postos de traballo. Tamén os da Coruña decían que se ian crear 5.000 postos de traballo polos centros comerciais e están todos pechados e cada vez hai máis paro, non? É o intento permanente da chantaxe, e utilizo a palabra porque é real, de pensar que vimos aquí a non decir as cousas como son. Entón, é unha chantaxe permanente. Agora é, se tan importante é o de Ártabra e se pode facer, fágano. E por que meten o outro, se hai unha sentencia xudicial que di o que di? Non? Entón, adiántolles que vai haber alegacións, como xa houve en outras modificacións puntuais que tamén vostedes defenderon aquí a capa e espada e que logo non se aprobaron, que vai haber alegacións, porque, e tamén no sentido de que gustaríanos saber cal é o orden de entrada aquí dos expedientes e se se trata a todo o mundo por orden de chegada dos expedientes ou se fan excepcións. Grazas. Sí. Eu creo que o importante en política é non mentir e soster o que prometes e o que dis. Creo que os veciños que están aquí presentes nos escoitaron en moitas ocasións, en reunións, e por parte, polo menos nosa, nunca se lles mentiu, nin se lles dixo exactamente todo o que se lles tiña que decir. Se vostedes intentaran facer un chanchullo ou un atallo para legalizar as súas vivendas, o Grupo Socialista non iba a votar a favor. Ten que saber. Se aparece un escenario novo, con cambios de lei, que permite poda ser posible que solucionemos o problema que teñen declarando ese núcleo urbano e podendo solucionar o seu problema, o Grupo Socialista dixo adiante, todo o noso apoio. Se quere vostede comparar, que parece insultar a xente, con que alguén no seu día fixera pois un alpendre, un espacio para guardar aperos de pesca, incluso algunha outra cousa para a subsistencia, vivendas unifamiliares de veciños que todos coñecemos, e comparar eso con Navila, a mí se me dicen eso, é un... Por favor. Pero si estabais gobernando vosotros, joder, estabais gobernando vosotros. Estaba o PP, Isabel Vila Xipose, estaba eu, vamos, que non me faltaba, vamos. Podo seguir intervindo, si, señora secretaria, podo seguir intervindo. Vamos, non me extraña que non te toques tanto a nariz e a cara, porque que dices descaradamente, chico, vas che dilatar as pupilas. Carlos, por favor, pido por favor poder seguir intervindo, que eu non lles molestei nas súas intervencións, e creo que teño dereito, con menos ou máis vehemencia, con máis ou menos vehemencia. Evidentemente, cando un ve unha injusticia, ten que salir a vehemencia. Eu a teño. Teño dereito a tela. E comparar a un promotor inmobiliario que ten o pasado que ten, e comparalo con veciños que pode ser que no seu día, por ese sistema de, bueno, vai tal, non hai misila, ou de cada maneira, comparalo é un insulto, pero dunha gravedade absoluta. Absoluta. E comparar unha situación dun atallo que non cumple a reglamentación urbanística para solucionar o problema de Navila. Que vou repetir, se hai solución posible e é legal, adiante. Nos apoiamos incluso para solucionar o problema de Navila. Se é posible, adiante. Pero neste caso, sí había posibilidade legal de buscar unha solución para o núcleo do Porto de Suevos. Sí que había. E viña moi vinculada tamén a certas cuestións que vostedes non queren sacar adiante, que se chama Plan Xeral de Ordenación Urbana, e que eso foi a clave, por exemplo, para que Marín sacara adiante o seu proxecto de legalización. Sí que é certo. E había outras cuestións que vostedes prometeron, porque aquí quen prometeu e lle mentiu aos veciños do Portiño foron vostedes.
Nós falamos claro sempre. Están eles diante. Todo aquilo que sexa legal e que poda aportar e todo tal, este grupo vai non apoiar. Por certo, agora nos absteremos porque evidentemente non temos os datos suficientes para evaluar unha modificación das normas subsidiarias para solucionar o tema dos suevos, pero evidentemente non obviando que hai sentencias judiciais do Tribunal Supremo que dicen o que dicen e declaran o suelo como rural, si hai posibilidade de solucionar o problema que teñen as naves de suevos e esa área, adiante. É que é clave, evidentemente todos temos que buscar fórmulas de solución dos problemas que xurden neste Concello. E se esa área pode ampliar e pode dar máis postos de traballo, mellor, por suposto que sí, dentro da legalidade, por suposto. E se vostedes teñen posibilidade de solucionar o problema que pode ter onde estaban situadas as antiguas naves de Mafriesa e agora hai o que hai, adiante. Pero evidentemente vostedes non fixeron un estudio de detalle para facer isto, fan unha modificación das normas subsidiarias que evidentemente van a ter que ser informadas pola Xunta de Galicia que vai a ter en conta unhas alegacións que se presentan previamente. Claro, hai bastante diferencia, señores do Partido Popular, bastante diferencia. Mais que nada porque a Xunta ten que entrar a fondo a analizar este documento. No estudio de detalle, chega, é un cambio de alineacións, adiante. E por que esa coladera? Por que esa coladera? Explíquenlle aos veciños por que esa coladera. Vostedes o que lle teñen que explicar aos veciños do Porto de Suevos, que imagino que son xente, eu coñezo moitos deles, son xente maior e completamente formada, o que lle teñen que explicar é por que lles prometeron o que lles prometeron e despois non fixeron os deberes para que se conseguira o que se conseguira. Curiosamente se consigue para as industrias, pero para eles non. E había unha serie de actuacións que se prometeron no seu día para favorecer que eso pudera ser recoñecido como un núcleo urbano, que non houbera tido problema por parte de ninguén, e non se fixo absolutamente nada. Están abandonados a súa sorte dende aquela, e evidentemente coa losa que significa ver como poden caer as súas casas, que volvo a repetir, non son grandes casas para facer lucro persoal, sino que son casas onde viven eles, ou simplemente pequenos espacios onde teñen os seus aperos e tal. Nadie vai a justificar se estuveron ben feitas ou mal feitas, eso sabémoslo todos. Eso sabémoslo todos. Non hai ningún tipo de cuestionamento, evidentemente, pois se fixo como se fixo. E toca solucionar eso, o de Mafriesa, o de Navila, o que sexa, pero baixo a legalidade. Baixo a legalidade, non con atallos. E se isto é suficiente e ao final a modificación sale adiante na línea que vostedes plantexan, non a boa, a mí pareceme estupendo. De verdade, pareceme estupendo, porque eu non vou estar en contra de que se solucionen os problemas. O que é curioso é que, pola línea esta, avanzamos moito, e polo outro lado, nada, de nada, de nada. Non só iso, sino que, aparte, incluso, deixamos de falar con quen deixamos de falar. Eu creo que vostedes deberían de repensar o que prometen, os compromisos que adquiren, e telos en conta, se vostedes quixeran, eu creo que se podría facer moito máis dentro da legalidade para solucionar o problema que teñen moitos veciños do Portiño e que vou dicir tan claro como o sinto. A mí me importa moito máis, moitísimo, moitísimo máis, co que pase cas naves famosas de Mafriesa, pero moitísimo máis. Generen ou non generen empleo, son habitantes de aquí, que pagan os seus impostos aquí, que levan todavía, e para min importa moitísimo máis. Sexa quen sexa. E, polo tanto, vostedes terán que explicar por que se comprometeron a certas cousas e todos seguimos exactamente igual, no mesmo punto de partida, con a contestación no seu día que vostedes negaron do Ministerio que lles negaba a posibilidade de hacer a modificación da lei, e agora pois estamos no punto. Van ganando tempo, eso sí, con todo o tema urbanístico parado, sin plan xeral, todo eso van ganando tempo para xa virán outros e que o solucionen, nada máis. Pois parece que non queremos pleno tranquilo. Volvo a empezar polo final. Eu quero que me juzguen non polas miñas palabras, porque podo ser hasta un vocal polos meus feitos. E pido así. E falando de feitos, os feitos son papeles ao final escritos e planos pintados. Xa que queremos legalizarlle desde o Partido Socialista o núcleo de Suevos, eu só vos digo unha cousa, consultade o documento de aprobación inicial presentado polo equipo redactor o ano 2011, un mes antes das eleccións. Se esos son voluntades, ben,
Se é outra cousa, juzgade. Eu non vou dicir o que hai ali. O documento está a disposición de quen o queira ver. Eu non veño aquí a sacar trapos sucios, que nunca falei deste tema. Nunca se me ouve a min decir, cando falamos do núcleo dos huevos, a barbaridade que se estaba facendo. Nunca entrei aí. Entendo que todo o mundo fixo o que puido. Ahora, estarse contradicindo o que se di é ben. E falanche ben de carallo. É verdad. Ahora, os feitos están nos papeles. Ese é o que quero que vexades. Porque eu podo dicir, ali hai, non. Miradio. Se ese é o que vos gusta, oye, pois seguidios aplaudindo. Aquí a verdade é que parece que din outra cousa. Xo veredes. Eu insto vos e posiblemente eu vos lo faga chegar. Tampouco tomedes, porque o que digo non é ás veces o que fago. O que escribo, sí. Daquelas un día escribo a remisión deso, é certo, e chegará vos a vosa casa. E non intentar, de todas formas. O peixón é a solución. Por iso eles non meteron o Porto dos Huevos. Pero é a solución, Eso que quede claro. Nós non podemos meter ou non sabíamos, o equipo redactor que elegimos era moi malo, pero o peixón é a solución. Bueno, sí que queda bonito, que queda, rima, ademais, coño, parece unha maravilla isto, parece que hasta que somos vos dialogantes, pois non. Despois tamén digo outra cousa, dicindo non ás modificacións puntuales, non hai guarderías, non hai geriátricos, e deixemos as tonterías de sempre. E segundo, eu pido-vos perdón o que vou dicir agora, e pido Ártabra e Mafriesa teñen licencias, unha dos 62, outra dos 69 e outra dos 66. Teñen licencias. E cando lle mandamos os dous documentos, a vez, ao Ministerio dixeron, estes que teñen licencias, vámonos a reconocer como solo urbano, estes que non teñen licencias, ides vos á Xunta, facedes a delimitación que é o que estamos facendo, e despois volvédenos a mandar aquí o documento, que posiblemente teña solución. Claro, estamos facendo o que nos están pedindo. Eu tampouco podo ir en contra de todos os organismos. Isto está consultado en Costas, isto está consultado nun lado e no outro. E faise co camiño que é. Pero ahora, o que estamos falando este punto, creo que é moi importante. Son dúas industrias que teñen dereito a ser legales porque lle deron as licencias. E se ningún instrumento de ordenación as incorporou e as fixo legales, aínda estamos a tempo. Eu da sentencia, me gusta que a xente lea a sentencia, pero tamén me gusta que se entenda. O que nació con licencia non se pode tirar. E cando o Tribunal Supremo manda demoler, claro que manda demoler, os muros de bloque que se fixeron no interior para demoler, para dividir ese local. E iso nunca se cambiou o uso. Tiña uso industrial de matadeiro e hoxe sigue tendo uso industrial. Hai ali naves, almacéns, nunca se cambiou o uso. Sí que se cambiou desde a perspectiva de costas, de que antes se estaba usando para unha cousa e ora úsase para outra. Pero iso no mundo do urbanismo chamanse actividades. O uso sigue sendo industrial. E aquilo non cambiou a uso residencial, ali non hai casas. Había unha industria, sigue habendo industrias, antes había industria grande, ora hai industrias pequenas. Pero sigue habendo. Ese é o que di a sentencia. Porque a sentencia remítese á resolución administrativa da Xunta de Galicia donde ordena a demolición das divisións e a creación de novas de mininaves. Ese é o que manda. Ese é o que manda demoler. Non manda demoler o edificio industrial. Eu aí sí que discrepo. O que estaba en ruínas é que non conoce. O mellor edificio industrial que hai en Arteixo. Posiblemente que sea catalogado no próximo Plan Xeral. Porque é o mellor edificio industrial, con moita diferencia. Nótase que naquel plan de industrialización do ano 65 de España había posibles, e así se quixo demostrar, facer o gran matadeiro do noroeste de España. Que é o que era. Por eso que non hai demolición. Aquí, o único que se persigue é facer os trámites, ser guiadiños e facer os trámites que nos mandaron os que en España mandan en urbanismo na zona de costas. Tanto o Ministerio de Medio Ambiente e Agricultura como a a Dirección General do Urbanismo da Xunta de Galicia. Isto é o que estamos facendo. E non temos presa. A ver, eu sinto que non teño moita costumbre de traer cousas aos plenos e daquelas cousas que se cociñan en urbanismo, cociñanse públicamente, porque está en exposición pública desde hai 3 meses. O único que non se trouxo e que non se aportou foi os informes dos técnicos. Os
políticos desta banda non van a traer con informes técnicos desfavorables nada ao pleno. Entonces, cando traemos algo ao pleno é que ten os informes favorables. Consultar a documentación é un traballo que se pode facer nos 3 meses de exposición pública. Sí que é fallo meu de nos poñer como parte interesada e non só que este en exposición pública, senón notificarlo. Eu aí pido perdón, porque non nos costa ningún traballo. É un acto nada de trámite que se fai e xa está. Non se trata de esconder, porque o urbanismo vese. Isto non é como os médicos que poden enterrar os seus errores. O urbanismo, ves, queda aí. O sea, tampouco non sei canto medo hai a que, están facendo de noite. Non, faise de día. Que o urbanismo faise de día, vai seguir facendo de día. Porque, ademais, son cousas moi evidentes. Aquí estamos facendo o que nos mandan. Non estamos facendo outra cousa. Sí que me gusta que presenten alegacións. Claro que debedes presentar alegacións, porque se melloramos este documento, posiblemente se fijen 2 industrias que ahora mismo están en precario, pero legales, eso que nadie olvide, sobre todo no caso de Ártabra, que sigue mantendo a actividade da cual naciu, e no momento que quere mover un solo papel non lle deixa, que quere facer un pintado de fachada xa ten problemas, que quere cambiar un uralita xa ten problemas. E o que se pretende é que teña os mesmos dereitos que as empresas que surgiron ao mesmo tempo no polígono de Sabón. Só que no polígono de Sabón, cando veu a norma subsidiaria, reconociuno como suelo urbano, e ali non reconociu como suelo urbano. Alguén se esqueciu deles. E non vamos nós ser os que vamos a contribuir a que queden no olvido. Pois non, vamos a facer o posible para que aquilo saia adiante. Tamén agradezco que non se vote en contra, porque é verdad, o sea, estamos iniciando un proceso e será un momento outro, pero tampouco quero que se acabe facendo o que se fixe no 49, despois poñéndonos os galóns. Moitas gracias. Nunca, nunca, nunca construiremos un Arteixo mejor queriendo el mal para los demás. Decir que le importa más los vecinos del Portiño, que en este caso la situación, aprobar la modificación puntual de 2 industrias que están en estos concellos, eso es de cara a la galería, de querer ganar votos y de querer ganar con ustedes. Hágalo. Para mí, todos los vecinos de Arteixo, trabajadores, industrias, tienen los mismos derechos y los mismos deberes. Para nosotros es tan importante los vecinos del Portiño de Suevos como los vecinos, los 41 vecinos de Manuel, Alcalde, Platas, Varelas. Podrán decir lo que quieran, pero entiendo que todo el mundo tiene que tener sus mismos derechos y sus mismos deberes. Y es verdad que esa manera de destruir siempre sobre esta situación de urbanismo es lo que ha llevado seguramente a nunca poder tener un plan general. Esa es la realidad. La destrucción, siempre estar constantemente atacando, pues sí, no lo va a llevar. En este caso, Charo, yo no estoy de acuerdo contigo. Hay una percepción que me dijiste, es que teníamos que ver la sentencia del 2012 de demolición, ¿no?, de Mafriesa. ¿Y qué hacemos con las sentencias de demolición que tienen las viviendas del puerto de Suevos? ¿Qué hacemos? ¿Nos olvidamos también de ustedes, como piden ellos para Mafriesa? ¿Demolemos también? ¿No aprobamos la modificación de las normas subsidiarias porque hay una orden de demolición? ¿Por qué a Mafriesa, por qué a los vecinos del Portiño de Suevos estamos intentando proteger que no haya esas ejecuciones de sentencias firmes? ¿Y por qué en Mafriesa sí? ¿Cuál es el trato diferenciado? Para querer quedar bien con ustedes. Hay cosas que no estoy de acuerdo. 2 fábricas al lado del mar no convierten en suelo urbano. Vale. 80 viviendas construidas sin amparo legal no consolidan núcleo. Es la ley. Es que es la ley. Si hemos dado el primer paso con industrias con licencia del año 62, 66, 69, si vamos a intentar reconocer ese núcleo industrial y si estamos trabajando en el reconocimiento del núcleo del Portiño de Suevos, ¿por qué queremos el mal para unos y no el mal para otros? ¿Por qué? Porque los trabajadores... No, joder, si van a intervenir, les vamos a dejar intervenir y vamos a dejar participar. Bueno, lo vuelvo a decir, creo que hoy he sido bastante laxo y permitir a todo el mundo en ese sentido intervenir. Y después van a poder seguir interviniendo. No se preocupen, aquí se puede intervenir todo el mundo. Pero de verdad,
Cuando se habla, hai muchos trabajadores de Ártabra que son deste concello. Ártabra, ante la situación que ahora ya es una multinacional, Saria es una multinacional alemana que no entiende cómo puede tener una industria sin licencia de actividad. Es lo único que se está intentando, conseguir la licencia de actividad y la posibilidad en un futuro de ampliar las instalaciones. ¿Por qué el bien de ellos ustedes lo ven como algo negativo? ¿Por qué no apoyan esto? Yo hay cuestiones que lo vuelvo a decir. Bueno, vale. Si podéis... Martín. Sí. Vamos, Martín, vamos a intervenir, de verdad, que después van a intervenir ellos. Podemos abrir el debate que queráis. Pero si lo hablamos... Bueno, lo vuelvo a decir, aquí hay dos posturas. Una, trabajo, como dice mi compañero, los papeles están ahí, y otra es el ataque o la destrucción continua del trabajo realizado por esta corporación. Decidirán, a veces, ante esta situación, y de verdad, yo te lo digo, Alberto, nos dan ganas de tirar la toalla. ¿Para qué? ¿Para qué? Sí, ¿para qué? Si estamos ante esta situación de la tramitación de núcleos, de suevos, y dicen que no estamos haciendo, que lo estamos haciendo todo mal, ¿para qué? ¿Para qué? ¿Para qué trabajamos? Para recibir sus críticas, para que alguno nos esté insultando al salir, para que algún vecino, alguien vaya a hablar con otro vecino que aún encima es de mi familia y para insultar personalmente a Alberto y a mí. ¿Para qué vamos a trabajar? Sinceramente, ¿para qué? ¿Para qué? Es verdad, ¿para qué? ¿Ustedes creen que esta corporación no está trabajando por intentar legalizar ese núcleo? Pero no solo es el puerto de Suevos, Sorrizo, Chamín, Barrañán. Ese es el trabajo que hay que hacer. ¿Ustedes creen que en ese sentido, si no estuviéramos nosotros, esta otra corporación lo iba a conseguir? Por favor, vótenles. Si están convencidos de que otra corporación va a conseguir sacar adelante un plan general, una corporación probablemente con 3 o 4 grupos, sin acuerdo entre ellos, y que lo van a sacar adelante, vótenlos. En el 2019, ahora eso sí, también lo digo, nosotros estamos ante una situación de que, verdad, nos vamos a plantear si seguimos adelante o no con este tema. Lo digo sinceramente, nos lo vamos a plantear. Lo vamos a plantear. Y luego, un matiz, y porque se abrió el debate, Silvia, y estamos también con lo mismo. La revisión catastral que se está haciendo ahora es cualquier construcción que esté levantada, se pasa a inspeccionarla y a cobrarla. Como es la ley, como se sacan las piscinas, como se saca cualquier tipo de construcción, con la actualización. Aquí en Arteixo hay mucha causística sobre ese problema. Y además, es un procedimiento que se hizo en 75 concellos de la provincia, que lo único que se va a utilizar es, como dice la señora Silvia Seixas, para echarle culpa al PP. Nosotros somos los culpables de todo, Pues bueno, lo asumiremos. Ahora, actualizar, dialogar, estar un agente allí con posibilidad de presentar alegaciones, poder venir a hablar con nosotros. Por supuesto que nosotros no estamos de acuerdo con todo lo que se hace. Y para aquí estamos, para defender un poco los intereses de los vecinos. Ahora, lo que está bien es ir afuera y decirle al vecino, no, é o PP quen che cobra. Es el Ministerio de Hacienda quien cobra a todos los ayuntamientos. Y lo que es difícil de entender es que cuando se hizo en Carballo, ustedes no dijeron nada. Bueno, es lo que hay. Procedemos a votar la modificación puntual. ¿Votos a favor? ¿En contra? 13. En contra ninguno. En contra ninguno. ¿Abstenciones? 7. El punto número 7, proposta do alcalde, señor presidente, relacionada coa súa renuncia ao cargo de representante do Concello de Arteixo no Concello de Administración da Autoridade Portuaria da Coruña. Fue dictaminado en la comisión informativa correspondiente al día 26 de mayo y le corresponden al Pleno los siguientes extremos. El primero, no porque ya ha decaído. Segundo, tomar conocimiento de la renuncia formulada por la Alcaldía de Presidencia ao cargo de representante deste Concello no Consello de Administración de Autoridade Portuaria.
Terceiro, designar representante deste Concello no Consello de Administración da Autoridade Portuaria da Coruña ao Concelleiro do Departamento de Urbanismo e Medio Ambiente, don Alberto Castro Calvete. Cuarto, dar traslado do presente acordo á Secretaría Xeral Técnica da Consellería do Medio Rural e do Mar, Xunta de Galicia. Para falar desto e para puntualizar outra cousa. Vamos a ver, vámonos a abster porque evidentemente o PP guisa o ICOME, o van eles a autoridade portuaria única e exclusivamente, e a maiores facer unha proposta que xa fixen noutro pleno e que vostede tamén terxiversou, que é necesario que nos organismos onde temos representacións de cando en vez, nesta sesión plenaria, haxa un punto na orde do día onde se dé conta das decisións que se adoptan neses organismos. É dicir, que se está falando na autoridade portuaria, aquí hai un representante desta corporación que o elixe o PP maioritariamente, pero é do pleno, e nunca, en ningunha sesión plenaria, dende que temos representación na autoridade portuaria, veu xamais nada aquí a información do resto da corporación, nin dos veciños e veciñas, non? Eu convido tamén, por certo, se queren trasladalo na próxima reunión que haxa da autoridade portuaria, que sería estupendo que o Consello de Administración decidise que é unha organización transparente onde podes buscar os acordos que se debaten, a documentación que se leva, porque é imposible atopar absolutamente nada, non cumple ninguns mínimos criterios de transparencia e obxectividade, non? Mas sí que me gustaría aclarar outra cousa, porque vostede parece que, aparte de gobernar no seu multigrupo, que, por certo, todos pertenecen ao PP, pero entre ustedes tamén hai diferencias, como comentarios por aí sobre outros concelleiros e concelleiras, en fin. Claro, como na vida mesmo, pois por iso, e como vexo que lle gusta, hoxe está animado, non? E que lle gusta meterse en casas alleas, eu recoméndolle que mire o que facemos cada grupo, en cada sitio, e o que se lle traslada, en todo caso, ao Ministerio. Só lle aclaro unha cousa, a respecto do tema do catastro. Eu sei perfectamente que cando fago unha edificación ou a reformo, teño que facer unha alta no catastro para que me cobren. Sí, bueno, claro, que pasa? Que aquí contrataron a unha empresa para que viñera a facer unha revisión catastral, que a fai mal. Están querendo cobrar por alprendes que levan máis de 80 anos feitos, por hórreos que teñen un montón de antigüidade, porque viña unha persona por ali, sacaba unha foto, ou co Google Earth este que teñen da cámara, e iso é certo e verídico, porque veo incluso na prensa e hai alegacións de euralitas pequenas que son cobertizos de cans que os tratan como edificacións. E é verídico, porque están aí as alegacións. Vale? Entón, nós agora, cando ven esa tasa de 60 euros, o que estamos facendo é pagando a empresa por facer un traballo que lle mandou o Ministerio. Non sabía eu que tiña que pagar tamén os traballos que encargo ao Ministerio sobre os que a mí ninguén me pediu responsabilidades. Non, se quere teño aí unha, no despacho, unha desas cartas que chegou. Temos que pagar unha tasa de 60 euros que vai destinada á empresa que veu facer o traballo, fixero ben ou mal. E despois, cando ti alegas, se eles teñen razón, regularizas o recibo e cobranche máis. E se non a teñen, pois igual che din que sí ou que non. Depende. Entón, eu creo que se fixo unha regularización, eu non digo que este mal que a xente teña dada de alta as cousas, é máis, é que as ten que ter dadas de alta, pero que non é normal é as chapuzas sistemáticas das empresas que se contratan sin ningún tipo de control por parte da administración. E por último, e xa para rematar, di vostede que trata todo o mundo por igual, que para vostede todos os veciños, sexan de onde sexan e veñan de onde veñan, son iguales. Eu simplemente lembrarlle que abaixo, na alcaldía, constan algunha solicitude de algún veciño ou veciña ou de algún grupo de veciños ou veciñas que lle viñan a falar de temas importantes para a súa vida que aínda fai, pois igual, 3 anos, e reiteraron a solicitude que están esperando que os reciba. O sea, que vostede non trata a todo o mundo por igual. Grazas. Sí, este tema seguramente que non tería debate se vostede cumplira as normas básicas de respeto a esta institución que din que vostede ten un portavoz que contesta e vostede pode, se quere, pechar os debates, non abrir novos debates. E vostede fai sempre a trampa para intentar, pois, o que non di antes, facerse valer e dicir é así porque o digo eu e vos decides eso. E non é certo. Non é certo. Eu creo que se alguén nos escoitou aquí, dixemos que se este era o método para solucionar o problema das naves de Suevos
e de Ártabra adiante. Adiante. Hai ora un período de alegacións, cada un presentaremos as alegacións que vexamos oportunas, hai un período de informe por parte da Xunta de Galicia, e se sai adiante, perfecto, nos alegramos todos. O que pasa é que vostede está sempre liándoa e nos bota a nosa culpa encima de que somos nós os que estamos en contra de que se solucionen os problemas. Eu creo que nós o que facemos é poñer en antecedente os problemas legais que pode existir, porque evidentemente as cousas hai que facelas según regla, e o urbanismo está arreglado. Está arreglado. E vostede quere sempre meternos merda, porque fala logo que eu vou por suevos e me dicen, pero se vostedes se dedican a meterlle merda a todo Cristo co que facemos os máis, que fai incluso a vida moi difícil en algúns casos con certas persoas. E falan incluso con mentiras, e que me dixo tal que nos... temas persoais, moitos dos seus compañeiros. Por lo tanto, eu creo que debemos sentarnos e ser un pouco comprensibles cada un cos demais. Cada un cos demais. Evidentemente, un ten unha responsabilidade, e todos temos unha responsabilidade que temos que acatar, e esa responsabilidade tamén nos indica por onde temos que levar as cousas. E volvo a repetir, se esta modificación é está ben feita e ten visos de sair para diante, perfecto, ten o noso apoio. Ten o noso apoio. Nós, ora, evidentemente, reservamos o noso voto para intentar facer as alegacións que vexamos oportunas e, se podemos, mellorar ou ver cousas que poden estar mal feitas. E se sai adiante, nos alegraremos moito, porque aquí naide ten nada en contra dos traballos que poda dar Ártabra, ni naide ten en contra nada incluso do que haxa nas naves de Mafriesa. Nada, absolutamente nada. Se sai adiante, sale en torno á legalidade, estupendo. Estupendo. Falamos é que eu creo, e ademais o digo firmemente, que non hai o mesmo interese por unhas cousas que por outras, porque hai choque de intereses entre determinadas cuestións que creo que veñen reflexadas en todo o longo do pleno. Vostede dice que ten moito interese os constructores, e certos constructores no desenrolo do Planxal, e eu lle digo que non, que eso é mentira. Mentira. Entonces, vostede, o pueblo, ao final, é o que vai a valorar. Xa sei que vostede xa deu resultados electorais para dentro de 4 anos, ou de 2. E que nós vamos a ser un setipartito que non sei que nos va... E vostedes van a estar moi xuntos. Logo se matan entre vostedes. Vostedes van a estar moi xuntiños e nós vamos a ser 17 grupos. E quen lle dice que o BNG non vai sacar 11 concelleiros dentro de 2 anos? Pode sacalos. Por lo tanto, eu creo que hai que respetar un poquinho, non poñer na boca dos máis, porque iso é a manía. E logo hai outra cuestión que vostedes teñen que ter clara. Vostedes toman as súas propias decisións. En este caso a toman, logo non dan conta de nada. Non sabemos o que fai no Consello do Porto, nin porque se quere vender a Solana, aquí non se fala de nada. Vostede ten o seu voto ali e debería dar explicacións, polo menos na Xunta de Voceiros, polo menos. Xa non estou dicindo ni siquiera no Porto, pero vostedes pertencen a un partido político que toma decisións. E se as toma para ben, cando lles gustan, e veñen aquí, e lles fan eses actos multitudinarios, o señor Feijóo dando abrazos, incluso ven aquí a vendernos cousas que fai hasta Amancio Ortega. Pero cando veñen así, e se poñen todos ao redor del, asumide tamén o que fai o Partido Popular noutras instancias. Porque o catastrazo é unha medida que toma Montoro. É unha medida que toma Montoro. E Montoro é do Partido Popular. Aquí non empecemos a xogar cas cousas. Quere recibir máis recaudación en vez de ir a analizar onde está o fraude, onde están a xente que non está cotizando en España, e o que están facendo certa xente, vai a xente pequena, o catastrazo, a ver quen encontra un muchinche que ten un perro, unha pequena nada, e vai aí. E non só lle castigan co arreglo do catastro, senón que encima lle fan pagar unha tasa obligatoria para pagarlle a empresa que lle fai inspección. Dice, non, tú en principio pagas 60 euros. Aquí, porque hai que pagarlle a este señor que fixo a inspección. E os pagas ti. E despois, ao final, te pasan a regularización. Eso sí, diganllo os señores do pueblo. Arteixo seguramente vai recibir 1,5 millón, 2 millóns de euros por esta revisión catastral. Eso non le van a decir, a eles van a pagar, pero Arteixo vai a recibir 1,5 millón, 2 millóns por este motivo. Pero claro, eso non queda ben dicirlo, pero van a recibir aquí no goberno gracias ás modificacións e ás cuestións que fixo o señor Montoro en Madrid, pero é mellor, nos gobernamos, cando nos interesa, gobernamos desde Meicende hasta Cachada. Cando non nos interesa, Feijóo é un fenómeno. Cousas que ten a vida, curiosamente. Aquí, curiosamente, outros aceptamos todo. Estamos nun partido, evidentemente, o bon e o malo. E cando estamos, hai que estar e punto, nada máis. Bueno, vos di a todos e a todas con respecto a esta revisión catastral que se está facendo ahora, bueno, a tasa dos 60 euros, non?
a taxa dos 60 euros é unha sustitución de unha sanción que establece a Lei Xeral Tributaria por deixar de ingresar. Iso dio a Lei Xeral Tributaria. É dicir, nos exercicios non prescritos, cando as persoas deixan de facer un ingreso á Facenda, pois sanciónaselles. Aquí modificouse a normativa e díxoselle, bueno, pois en sustitución de esa sanción vamos a poñer unha tasa. E esa é a razón pola cual se establecen os 60 euros. Cal é o obxecto da revisión catastral? Pois que empecen a tributar aqueles inmobles que non estaban tributando, que non estaban recollidos no padrón. É certo, hasta ahora, pois, ao mellor os alpendes non tributaban. Agora considéranse que tamén os alpendes, que en moitos casos utilízanse para garaxes, pois teñen que tributar. As casetas dos cans seguramente non tributan. Si por error ou hai calquer recollida de datos en ese sentido, hai que facer alegacións. Os hórreos tampouco tributan. Eso é así. Nada máis. Gracias. Bueno. Seguimos. Sí. ¿No? Vale. ¿Qué se habla en la autoridad portuaria? Pues efectivamente, se habla el debate de si la Solana pasa para público, para privado, quién es la Solana, quién no es la Solana, si ese convenio que se firmó, por cierto, lo firmó el Partido Socialista, de lo que es la venta de muelles, vamos a decirlo así, presuntamente por intereses inmobiliarios del Partido Socialista de Coruña, presuntamente para recalificar allí, presuntamente para hacer miles de pisos, pues si esos compromisos que se firmaron en el convenio, que son la base para estabilizar la deuda del puerto y para un poco realizar las actividades, pues sí, pues se habla de eso, pues le notificaré. Ahora se está más en un debate sobre de quién es el suelo del puerto interior, dentro de lo que es la actuación un poco del puerto Punta Langosteira, que está prácticamente ejecutado y que en ese sentido pues queda ahora pues un poco garantizar la conexión de la infraestructura ferroviaria. Y sí, yo lo voy a reconocer delante también de ustedes. He luchado todos estos 2 años que he estado para quitar lo que es que la vía férrea fuera por Uses, por Villarrodriz, por Galán y que entrara por Rañobre. He luchado por eso. Y he conseguido mi objetivo. Y creo ahora que es el momento para dejar pasar en ese sentido pues, a mi compañero Alberto y que trabaje pues, lo que son los temas más vinculados con las actividades del puerto exterior. Martín, tema personal. Si aquí hay una persona en esta corporación que ha recibido más insultos personales, soy yo. Los he recibido, de todo tipo, desde mi familia, desde mis hijos, desde mi mujer, de todos los tipos. Y siempre he creído que debe haber una convivencia, sobre todo entre compañeros. Porque, que nos quede claro, perdón, te dejo intervenir después, te dejo intervenir. Siempre... No, hombre, no fuisteis vosotros, hombre, claro. Hombre, alguna vez, bueno, sobre todo, muy importante, y todos lo tenemos que tener claro, es que estamos aquí todos de manera temporal. Y yo, mi única aspiración es en el momento que deje de ser alcalde, es por lo menos a poder saludar a la gente. A día de hoy me duele horrores, gente que no le he hecho absolutamente nada y que me retira la palabra, me retira el saludo sin hacerle nada. Usted dice que no atiendo a todo el mundo. Cuando llegamos aquí en el año 2011, había un cerrojo en la puerta de alcaldía. No se atendía, había la ventana, no se atendía a nadie. Aquí se atiende a todo el mundo, se atiende a todo el mundo. No, tiene razón. Solo voy a hacer una matización, solo voy a hacer una matización más, Martín, solo voy a hacer una matización. Y esto sí que a tema personal, y tú lo dijiste, es que nos matamos entre nosotros. Yo a día de hoy puedo hablar con Pilar Souto, usted puede hacer lo mismo.
Yo a día de hoy puedo hablar con Pilar Souto. Usted puede hacer lo mismo. Ningún compañero de los que está aquí, y tendremos nuestras diferencias, y en eso es lo que significa tener un grupo, pero sí que nos hablamos y tratamos los temas. ¿Usted puede decir lo mismo? ¿Usted puede decir lo mismo? Sí. ¿Usted puede decir lo mismo? ¿Usted puede decir lo mismo? Usted dijo que nos matábamos entre nosotros. Bueno. Procedemos entonces. A ver, molesta a veces decir las cosas. Molesta, sí, molesta, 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 molesta. Martín, dijiste tú ahora que nosotros nos matábamos entre nosotros. Yo te vuelvo a repetir, yo con todos mis compañeros hablo, dialogo, estaré de acuerdo. ¿Usted puede hablar con Pilar Souto? Bueno, yo, igual que lo que dice usted, yo es una pregunta que dejo ahí. Procedemos a la votación. ¿Cómo? Sí, bueno, eso todos sabemos que la ha respetado. Todos los miembros de la corporación y todos los vecinos de Arteixo saben que ha respetado usted a Pilar Souto. Todos los vecinos y todos los vecinos de Arteixo lo saben. Sí, hombre, está ahí, está claro, sí. Hizo lo que pudo, sí. Hizo lo que pudo, sí. Sí. No, pero también los va a solucionar lo que hablamos de... Bueno, es igual. Procedemos a la votación. Votos a favor de la renuncia a la autoridad portuaria y el nombramiento de Alberto Castro. 12. No está Patria. En contra. Abstenciones. No. Sí, 7. No, si se lo agradezco, no iba con ese tono. Ruegos y preguntas. Perdón. Asuntos de urgencia. Tienes bastantes. 8. Hay una moción. Hay una moción presentada ayer por registro de entrada. Se les facilitó en cuanto se presentó. Se les mandó por correo. A última hora se juntó una notificación a un señor. Yo mandé que lo hicieran. Si no lo hicieron, pues como... Perdón, no tengo por costumbre decir mentiras. No lo tengo por costumbre, igual acabo haciéndolo, pero no tengo por costumbre decir mentiras. Ayer se presentó registro de entrada una moción del Partido Popular. Mandé que la mandaran por correo a ustedes, con la convocatoria de la comisión. Que se mandaron unos pliegos distintos y una propuesta. ¿Eso lo recibieron? Nos fuimos del ayuntamiento sobre las 4. Yo lo mandé a las 2:30, más o menos. Vale. Se mandó ayer. Si no se mandó, es culpa mía. Yo mandé que se mandara... entendí que no la tenían, Silvia, perdón. Bueno, pues presentaron una... y yo mandé que se la mandaran para que la tuvieran, porque se presentó, nada más que se presenta, se la mando. A veces se me olvida, sí, pero ayer no.
Facemos un receso, vale? Os subo una copia? Toma, dásela a Silvia. En asuntos de urgencia está la moción presentada por el Partido Popular. Tenemos que votar la ratificación de la urgencia. Vale. Procedemos a votar la ratificación de la urgencia. ¿Votos a favor? 11. ¿En contra? ¿Abstenciones? Alberto. José. Bos días a todo o mundo. Vale, falta que a secretaria no acordo, os leo simplemente. Vale. Moción de solicitude da posta en funcionamento do Plan de Accesibilidade do Transporte Interurbano ao Centro Urbano da Coruña. A posta en marcha do Plan de Transporte Metropolitano da área da Coruña, co seu sistema de integración tarifaria, a bonificación dos billetes e a gratuidade dos transbordos, supuxo un salto cualitativo que mellorou sustancialmente as relacións de mobilidade entre os 17 municipios integrados no programa, con incuestionables beneficios para os veciños de Arteixo. O continuo seguimento revela que existe un potencial de incremento de atractivo do servicio de transporte público colectivo que pasa pola mellora da accesibilidade dos autobuses ao centro urbano da Coruña e pola conectividade da rede de transporte urbana e metropolitana. Para aproveitar este potencial e co obxectivo último de fomentar o transporte público por estrada nesta área e a reducción do número de vehículos particulares que circulen polas nosas rúas, compre que as administracións cooperen e busquen fórmulas axeitadas para facilitar os desplazamentos dos veciños. O Plan de Accesibilidade de Transporte Interurbano ao Centro Urbano da Coruña, que abre a posibilidade de que 43 líneas interurbanas realicen paradas nos lugares de máis interese para os veciños da área, Plaza de Ourense, Entre Xardíns, Plaza de Pontevedra, Linares Rivas, Alfonso Molina e a Palloza, representa unha oportunidade que reforza o atractivo do transporte público con viaxes máis curtas e menos transbordos. Deste xeito, esta iniciativa supón mellorar a mobilidade no contorno metropolitano e contribuir a desconxestionar o tráfico e reducir a contaminación ao preverse un incremento mínimo do 10% nos usuarios do transporte público nas liñas que accederán ao centro da cidade. O diseño deste plan responde á premisa de evitar unha incidencia negativa na fluidez do tráfico, para a cal se realizou un meticuloso estudio baseado no microsimulacións nos distintos nodos de maior intensidade de vehículos da cidade. Co fin de reforzar as garantías nese sentido, no marco da Comisión de Seguimento do Plan de Transporte Metropolitano de Área da Coruña, o pasado 19 de abril, acordouse unha posta en marcha gradual, ademais de realizar un seguimento permanente do seu funcionamento. Sen embargo, a posta en marcha do plan só é posible cando o Concello da Coruña emita as licencias municipais necesarias para cometer as obras de adecuación das paradas. O Plan de Accesibilidade de Transporte Interurbano ao Centro Urbano da Coruña foi obxecto dun amplio proceso de participación sometido aos numerosos debates colectivos e xuntanzas de traballo bilaterais da Xunta de Galicia e o Concello da Coruña. Realizouse unha xornada informativa o 7 de xulio de 2016 para todos os municipios e axentes sociais e profesionais implicados. Foi sometido 2 veces a información pública en xulio de 2016 e xaneiro de 2017 e foi debatido 4 veces na Comisión do Seguimento do Plan de Transporte Metropolitano, abril de 2016, novembro de 2016, xaneiro de 2017 e finalmente o 19 de abril. Nesta última reunión da Comisión do Seguimento do Plan de Transporte Metropolitano da área da Coruña, abordouse a configuración final do plan, explicáronse as alegacións e a súa resposta xustificada por parte da Xunta de Galicia, sin que ningún concello manifestase oposición á súa aprobación. O Plan de Accesibilidade de Transporte Interurbano ao Centro da Coruña é a vía máis axeitada para responder ao obxectivo das administracións públicas de incrementar o uso do transporte público, respondendo á demanda cidadán de facilitar que os autobuses interurbanos os acheguen máis aos viaxeiros ao seu destino final, eliminando transbordos e reducindo tempos de percorrido. O principal beneficiario deste plan é o viaxeiro, e, dende logo, o veciño de Arteixo, que verá disminuído o tempo total da súa viaxe e, polo tanto, aumentará a súa comodidade. Máis de 2 millóns de viaxeiros anuais que entran á cidade e outros tantos de saída vense beneficiados polo plan. En consonancia con todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Arteixo propón a consideración do Pleno Municipal os seguintes acordos. Primeiro,
dirixirse ao Concello da Coruña para que permita a posta en marcha gradual canto antes do plan de accesibilidade do transporte interurbano ao centro da Coruña e, nomeadamente, que emita a autorización das licencias municipais necesarias para acometer as obras de adecuación das paradas de responsabilidade da Xunta de Galicia e contrate e execute a maior brevidade as obras correspondentes ao Concello da Coruña. Segundo, dirixirse á Xunta de Galicia para que poña en marcha a maior brevidade o plan de accesibilidade do transporte interurbano ao centro urbano da Coruña e, nomeadamente, que contrate e executa as obras da súa competencia en canto conte coa licencia municipal e inicia a posta en marcha gradual do plan canto antes sexa posible. Moitas gracias. Ben, independentemente do que comentábamos ao principio de en que momento e a que horas chega este tipo de documentos ou de mocións, que casi estamos acostumbrados, isto realmente, seguindo pola prensa e ollando un pouco moi por enriba, hai uns días o plan de transporte metropolitano da área da Coruña, non podemos entender como o Concello de Coruña supostamente e presuntamente está poñendo todas as trabas por haber, e digo supostamente porque tampouco temos ningunha acta, que era o que quería preguntarles, se hai algunha acta destas xuntanzas que se mencionan nesta moción e actas das comisións de seguimento onde quede reflexado realmente cal é o debate de fondo e esas pegas ou trabas que está poñendo o Concello da Coruña para avanzar e que definitivamente se poida iniciar e poñer en marcha este plan de accesibilidade. Pola nosa parte, evidentemente, estamos de acordo no fondo da moción, danos igual que veña por parte do Partido Popular que por parte de calquera outro partido político, sempre cando se estea buscando un pouco o beneficio neste caso, xa non só dos veciños de Arteixo, sino do resto da área metropolitana. Pero si reincidir, que nos gustaría ter ou saber se hai actas desas xuntanzas mantidas e ter acceso a elas, que se nos facilitara unha copia. Moitas gracias. Imos ver isto, a verdade é que é unha moción que levan presentando dende hai varias semanas nos concellos. Tampouco entendo cal é o motivo de que efectivamente nos chegue así a última hora. Digo porque acabo de preguntar e parece ser que xa foi a varios concellos da área metropolitana a semana pasada, e que é un tema que xa se tratou. En calquera caso, máis aló do tema, o fondo do asunto, aínda que alimos así bastante por enriba, a nos chamamos a atención varias cuestións, estando de acordo en que creo que xa no seu momento, cando se quitou os autobuses que ían de Arteixo, por poñer pero, era de Culleredo, de Cambretal, do centro da Coruña, naquel momento, xa fai moitos anos, cando se quitou a estación, que todos coñecíamos que estaba ali no centro, perto da Praza de Lugo, houbera moitísima polémica, porque ocasionaba, evidentemente, que moita xente tivera que facer unha serie de transbordos para chegar ao seu posto de traballo. Eso que provocou, en principio, foi que, efectivamente, a xente cada vez fixera máis uso do vehículo privado, o tema todo da hora, ao final xa viñeron os buses co bono metropolitano, etc. Eso ocasiona que teñas que baixarte, subirte, é un trastorno. Eu creo que non hai problema, evidentemente, en que os buses poidan ir a determinadas paradas ao centro da Coruña, aquelas que nos facilitan chegar a puntos aos que vamos habitualmente, xa non só ao posto de traballo, que hai persoas que van a Coruña por outras circunstancias tamén igualmente importantes, mas o que non parece lóxico é que se faga, efectivamente, un plan de accesibilidade sen contar coa anuencia do propio Concello afectado neste caso. Eu sei que no seu momento, cando se prohibiu, foi unha prebenda á compañía do transporte público da Coruña, eso creo que non descubro nada novo, haberá xente aquí que se lembre moitísimo mellor que a min deso, e, polo tanto, eu creo que ten que haber un plan de mobilidade comarcal onde todos e todas teñamos as mesmas oportunidades para poder chegar a tempo aos nosos postos de traballo por ocio ou por compras, se nos dá a gana. A mí sí que me xurden bastantes dúbidas sobre esta crítica que hai ao Concello da Coruña, que me gustaría que se aclarase efectivamente se realmente hai eses impedimentos máis alá do que se di públicamente, porque eu tampouco sei, se realmente a Consellería optou por tomar unha decisión sin escoitar as propostas que este Concello fixera. E despois hai unha cuestión nos puntos de acordo que é que se contrata e executa a maior brevidade das obras correspondentes ao Concello e que se contrata e executa as obras de competencia tal. Gustaríame que aclarasen cales son as obras
si teñen idea de cales son as obras que ten que facer o Concello da Coruña e executar e cales son as que ten que facer a propia Xunta de Galiza, porque eu descoñezo isto. Quero dizer, aquí tratouse un día o tema do transporte metropolitano, o documento así polo ar, cando xa casi prácticamente non había período de alegacións. Hoxe ven na prensa que parece ser que hai outro plan de transporte que tamén anunciou onte a propia conselleira e, polo tanto, eu, pido que se aclaren determinadas cousas, non estando, digo, en desacordo en absoluto con que se facilite a entrada aos buses comarcais a que accedan ao centro da Coruña, que tamén pode ser que nos interese que sexan máis de 43. Pero, decir, porque non sei se só teñen por que ser esa hora ou se podería artellar un sistema no que poidesen entrar a máis horas. Porque non estamos falando de que van entrar todos os buses a todas as horas, Estamos falando de momentos puntuais, entendo? Entón, iso tamén convén aclaralo, non? Grazas. Sí. Gustaríame ter toda a información necesaria para poder evaluar con criterio o que aquí se pide, pero o que ben é certo é que aquí se fala de reunións, de comisión de seguimento o 19 de abril, de cuestións que seguramente o grupo de goberno coñeza porque estará informado e participaría neste tipo, se supoño que diálogo e debate co resto da comarca e da cidade da Coruña, pero que, polo menos a este grupo, non lle chegou información nesas xuntas de voceiros fenomenales que facemos todos os meses, non hubo nunca ningún tipo de documento, nin de siquera de comentario no entorno, por exemplo, que pasou nesta comisión de seguimento do Plan de Transporte Metropolitano da Coruña, que non coñecemos. Non coñecemos o que dice Silvia, as obras que hai que realizar, non coñecemos cal é a proposta de cada un, e, polo tanto, eu creo que para poder tomar decisións, e ademais decisións que redunden no ben dos veciños de Arteixo, que haberá que buscar fórmulas para que os nosos veciños podan viaxar sin sobresaltos hasta o centro da Coruña, deberíamos de falalo antes que presentar unha moción que non tiñamos fai media hora, ou que non víramos fai media hora, e que non temos capacidade como para poder evaluala e votala. De feito, o noso grupo se absterá porque nos falta a documentación, excepto que o Partido Popular a retire, informe, e tamén nós buscamos a información por vía de outros concellos e tamén da cidade afectada, que tamén hai que dicir unha cousa. Hai que tamén estar á altura de miras dos problemas que ten a cidade da Coruña, que tamén serán os seus. Non é algo desconocido por nadie de Arteixo, dos que nos movemos comarcalmente, porque temos que ir continuamente á gran cidade, saber a situación actual de saturación de tráfico e de mobilidade no centro da Coruña, si a aparición de 40 e pico, 50 ou as liñas que sexan, non vai incluso a perjudicar a mobilidade interna do Gran Concello, hai que sabelo. Eu non son coñecedor de cada situación, pero todos sabemos o embudo que hai na Coruña e os problemas que ten na Coruña, e se esa é a solución mellor ou hai outro tipo de solucións, ou incluso cousas como rebaixar o tipo das frecuencias, que non sei se o plan baralla todo este tipo de cuestións. Eu necesito saber moitísima máis información e ter moita máis información para poder evaluar unha solicitude que non sei se vai a traer consigo melloras ou vai a traer consigo incluso empeoramento da situación con respecto ao tráfico rodado na Coruña, que non me dou en prendas en decir que neste último tempo empeorou, pero significativamente, sobre todo na chegada do señor Negreira a Coruña. Empeorou de unha forma bestial, a mobilidade interna na Coruña e o respecto hacia o transporte público e o funcionamento do transporte público. É notorio por todos os cidadáns que se empeorou moitísimo, sobre todo, vou repetir, na chegada do señor Negreira ao goberno da Coruña. E, por lo tanto, eu creo que nós saibamos a posición da cidade cos seus problemas, que ela sepa recoñeza os problemas que temos tamén a comarca para acceder á gran cidade, que ao final estamos falando dun gran núcleo, unha área metropolitana que nos involucra a todos por traballo, por cuestións de asistencia a esta cidade e a comunicación con nós, pois eu creo que debería de ser algo que deberían de vostedes ser capaces de negociar,
de sentarse cos concellos limítrofes e falar e posicionarse para que a Coruña entenda cales son as necesidades da comarca e nós tamén entender as necesidades da cidade e chegar a unha solución que sexa boa para todos. Se hai unha situación de enconamento con diferentes posicións, será porque todos teñen os seus argumentos e o mínimo era ter un plan de mobilidade interna na Coruña bon para saber por onde se vai ir, se vai ir por un sistema de transbordo, se non, se cales son as frecuencias, ese tipo de cuestións eu neste momento son incapaz de poñelas encima da mesa porque os grupos da oposición de Arteixo non participamos nestas negociacións. Non temos todos os argumentos para votar e si nos gustaría, porque ao final eu creo que os meus compañeros da oposición faran claramente, nós o que pretendemos é que se mellore a situación de calquer veciño de Arteixo que para ir a Coruña ahora mismo ten unha situación complicada en canto o número de buses que hai, as súas frecuencias, en canto a onde chegan, os transbordos e todo ese tipo de cuestión. Pero igual eu creo que sería bon que se chegaran a situacións de entendemento porque senón volveremos a bloquear a situación da área metropolitana que eu creo que está moi ben que se potencie o funcionamento da área metropolitana, pero logo tamén hai que dar pasos cara a elo, non dar precisamente todos os pasos para destruir o entorno que poda haber ca área metropolitana e os puntos de conexión que podemos ter co resto dos concellos que quizás podían estar botando unha mao, porque ao final o problema que ten Arteixo o ten Cambre, o ten Culleredo, o ten Oleiros, o ten absolutamente todos os concellos que estamos na área metropolitana. Eu creo que non era malo que leváramos unha posición conxunta e negociada precisamente para facerlle ver tamén a Coruña que nós temos unha serie de problemas que temos que solucionar e eles tamén que nos fixeran ver cales son a súa problemática, que volvo a repetir, tampouco podemos obviala de que a situación da Coruña e a súa formación e a súa orografía é o que é, e todos coñecemos que hai un embudo moi importante, e aquí estamos falando de paradas de Praza Ourense, Entre Xardíns, Praza de Pontevedra, que non sei se melloraría a comunicación e a comodidade dos veciños se a sometemos a un maior número de buses urbanos, porque todos vemos o que hai. Non sei se algún de vós vai a Coruña, pero eu invitaríamos a ver o que hai con 100 líneas ou 100 autobuses que circulan pola Coruña, máis os buses escolares, máis os buses turísticos, máis os tal, e ao mesmo tempo non se leva a cabo por parte da Xunta de Galicia ningunha medida, nin polo Concello, ningunha medida que faga que se reduzca tamén o transporte individual e privado para que esa xente utilice máis o transporte público e favorecer que haxe este tipo de cuestións. Pero non se fixo nin agora, nin se fixo tampouco co señor Negreira. Esas cousas hai que dicilas claramente. Por lo tanto, eu si pediría eso, máis tempo para evaluala, máis tempo para que vostedes nos den esa información que non coñecemos e que non sabemos como está a negociación, e máis, incluso tamén máis tempo para falar cos nosos compañeros de comarca e de cidade para saber tamén cal é a súa posición e entender cales son as súas reivindicacións, nada máis. Como asistín ás 3 últimas mesas nas que participou o Concello de Arteixo, vou intentar explicarvos o que é isto. A Consellería de Infraestructuras, que é que ten a competencia en mobilidade, pois presentou este plan de mobilidade da área metropolitana. Eu usei a palabra área metropolitana intencionadamente, 17 concellos. Non esa mesa extraña de non sei cantos alcaldes e unha alcaldesa. 17 concellos, que son os que en temas de mobilidade afectan a cidade da Coruña. Son esos 17 concellos que, mediante un plan que está elaborando a Xunta, que está elaborado pola Xunta, que tendrá en fases de corrección. O que se pretende é, basicamente, buscas un punto, unha centralidade en Coruña. A centralidade de Coruña chamase Plaza de Ourense, vale? Con esa centralidade de Coruña, ali inténtanse meter todos os buses. Polo que son as nosas vías, polo que chaman eles a zona norte, os que vimos do oeste para Coruña, aí entramos menos, son moi poucas penetracións, non somos a mellor 40, 50 diarias, non é. O problema é na ala este, os que veñen de Culleredo, Cambre, Oleiros e todo eso.
Esos son os que preocupan un poquinho máis. Eu creo que, volvo a dar de memoria, pero creo que son 211. A ver, este é un tema que se leva traballando fai moito tempo, todos os grupos políticos están representados todos os concellos están representados tanto con técnicos como con políticos nesa comisión de seguimento que se celebra reunións periódicamente e que é un tema que outro día a 4 ou 5 ayuntamentos lles urgía máis e fixose unha reunión en Cambre para puntualizar certas cousas. Cal é o problema realmente que ten Coruña? Por que sale isto? Isto non sale así gratuitamente, nin nadie se pode facer unha moción porque sí, porque hoxe non fixen nada, vou facer unha moción. Non é por eso. Coruña vai un poquinho máis alá, un pouco máis fondo. Coruña pillou-nos co pé cambiado porque dixeron non ao principio. Daquela non fixeron nada. Estaban máis preocupados en decir non que dándose cuenta do beneficio que tiña. Cando se deron conta do beneficio que tiña, deron volta, cambiaron de actitud, eu penso que inteligentemente para a Coruña, sobre todo, que é o que vai recibir máis xente no centro, e vai a funcionarlle mellor o comercio, e vai a ter un potencial turístico máis grande, e sobre todo porque vai a quitar tamén coches dos que imos de fora, porque se pode ir en bus para que vou ir en coche. O cual o que lles parece que teñen medo, non teñen estudiado, están así un pouquiño entre que fago, porque se deron cuenta de que a opción da Xunta, ainda que veña dunha opción que a eles non lles gusta, o traballo que aí é apolítico, porque está feito polos técnicos, o traballo é bo, a idea é moi boa. É volver ao mellor o que vivín eu nos anos 80, cando saquei o carné, que iba ali, a Juan Flórez, esquina calle Betanzos, e íbamos andando. Que ainda siga ocurrindo hoxe co Castromil de Carral, que sigue parando no medio, sigue parando na Praza de Ourense, o sea, camufladamente ou non camufladamente ou consentidamente, ainda sigue parando. Bueno, isto que se quere facer esta situación que está ocurrindo, algunhas así, pola porta de atrás, o das 7 da mañá, que despois o das 12 non lle deixen, pero das 7 da mañá deixen yo parar ali o Castromil. Entonces, unha situación que está ocurrindo é que eu penso que é moi boa para nós, pero é moi boa para nós é 10 veces mellor para Coruña, porque lle quitamos coches e metemos xente donde lonxe dos centros comerciales, que é onde ao final nos parece que é máis cómodo quedar, e meternos ali no Cogollo, Plaza Ourense, o sitio máis, despois do obelisco, penso que é o punto máis central que ten Coruña. Hai un escollo nada máis, Cales son as competencias da Comisión de Seguimento e Implantación? Coruña está de acordo xa que lle entren os buses. O que non quere que lle entren as 400 penetracións que fan eses non sei cantos buses, non sei cantos buses eran, pero bueno, os que foran, da igual. 40 e tantos buses. O problema é que fan 411 incursións ali, métense ali 400 veces. E din, iso hai que digerilo. Vale, efectivamente. Eles non teñen problema no verán, porque non teñen os buses escolares, e depois que teñen a actividade empresarial baixa. Entonces, eles o que teñen medo é ver o que pasa no mes de setembro. Bueno, pois a única discrepancia que hai neste momento entre a Xunta e eles é aclarar as competencias, como se fai un poquinho máis progresivo, se empezamos cos 400 e despois quitamos os que molesten, se realmente nos damos conta que imos reducir coches da área metropolitana daquela xa non hai que reducir nada. Eles teñen un montón de dudas. Non teñen ninguna medida de presión, porque, repito, esta é unha compatibilidade da Xunta de Galicia, e faino, pois, bueno, entendo que con un criterio. Eu non digo que entre esos 17 ayuntamentos se poida crear unha área metropolitana e estudiar o tema do bus. Da mesma maneira que en Madrid hai un consorcio de transporte ou que en Barcelona hai unha área metropolitana onde afecta, pois, tamén a unha morea de ayuntamentos. Aquí o problema é que hai xente que quere facer unha área metropolitana para estudiar o transporte con 9 concellos, máis a Coruña. Iso é máis problemático. Por qué? Porque aquí xa vedes que hai 17. E algún amigo ainda queda fora. O sea, a área metropolitana de Coruña non é un tema de afinidades políticas, non é un tema de amiguismo, non é un tema dunha mesa de alcaldes, non é un tema de nada disso. É un tema dunha realidade física e social que existe. Aquí, a Xunta de Galicia eligiu a 17, penso que con bastante fortuna, en contra do infortunio dos 9 da área metropolitana que se está propoñendo de Coruña. Están aí, peleando, políticamente por algo que realmente non debe haber. Porque o que é favorecer, sobre todo os veciños de Coruña, é favorecer en menor medida, pero tamén poñernos a vida un poquinho máis sencilla, os
os veciños da área metropolitana. Tanto Arteixo, pero pensade que isto falamos de Carballo, aquí está metido Carballo, aquí está metido Cerceda, aquí está metido Órdenes, aquí está metido, o sea, aquí Laracha, aquí están metidos realmente os que formamos parte da área metropolitana, temos relación con Coruña, entramos ali cos nosos buses. Eso, penso que isto está moito máis centrado e favorece a máis xente, é a realidade que vivimos, non é unha realidade ortopédica de un consorcio das Mariñas querer arrimarlle a Coruña e facer dai unha área metropolitana. Bueno, hai xente que o está facendo, eu non comparto esa idea, sí que comparto esta. Non porque viña da Xunta, polo número de concellos. Fálase tamén de facer máis estudios. Bueno, é unha reunión das que estuvo me fixou moita gracia, porque decía Ángel García Seoane, veterano donde os hai, dixo, bueno, este sería o cuarto se o facemos, non? Eu penso que é un problema de plans, aquí é un problema de ejecutalo. É o que se está queixando agora a Xunta de Galicia por esta moción. É que chega o momento de probalo, de facelo. As obras son basicamente facer unhas paradas. Exacto, marquesinas normales, unhas paradas. Os da Coruña teñen que facer as súas dos seus buses rojos e a Xunta de Galicia dos que entran de fora. Basicamente é iso. Mais ou menos xa estaban de acordo, o que non están moi de acordo, porque agora o acordo previo existe, Daniel chamase, non Carlos, o de mobilidade. Daniel, que me parece unha persona bastante sensata, que ten isto bastante estudiado, fixo os deberes, tarde, pero fixos. Decía que eles o único que importaba era a implantación. O mío están facendo política a través desas licencias. Eso que me parece a mí. Por lo demais, creo que hai un consenso de unanimidade por todos, excepto que eles están un pouquinho escépticos de como lles vai funcionar. É un cambio moi forte que, como non estudiaron moito, non poden reflexionar moito, non teñen ainda asimilado. Este é o gran problema que hai. Bueno, ante a dúda, quedo-me como estou. Cando eles, repito, insisto, e así o dixen a ele, e así mo reconociu, que son eles os grandes beneficiados, porque contamina máis 20 coches individuales que un bus. E se cada bus lle vai quitando 20 coches, van a baixar un poquinho o nivel. O que pasa é que eles din, claro, pero a implantación necesitamos regulala de algún xeito, porque para que a xente vai deixando o seu coche se meta no bus, hai un proceso de adaptación. Ese é o que lles está a eles preocupando. Aí é onde eles están un pouquiño de uñas. Por eso, este rogo, porque o tempo sí que apremia. É porque apremia, porque o plan de mobilidade ten fechas. Porque no ano 2019 caducan as concesións. E se non damos o primer paso non chegamos ao segundo. E saltar ao segundo, que sería a renovación das concesións, das caducadas, pois podíamos ter un pequeno caos en Galicia do transporte. Por eso a súa prisa. E o primeiro é resolver as zonas de conflito grave, que son as que moven máis pasaxeiros, que son as áreas metropolitanas. Ese é o que están facendo, é todo o cabreo que hai neste momento da Xunta con Ourense, con Vigo, é porque non se quere solucionar aquel tema. Estáse facendo política dun tema que é unha necesidade imperiosa, que é resolver o transporte. Nada máis. Non dou asimilado tanta cousa que acaba de contar Alberto. Porque é certo que cando estás ali no día a día, que as reunións convívelo de outra maneira. Vamos a ver, eu, se algo quito en limpo disto é, vale, estáse facendo política con un tema, claro, está facendo política quen ten as competencias en facer política nisto. Entón, se hai problemas en Vigo, se hai problemas en Lugo, se hai problemas en todos os sitios, carai, eu creo que a Xunta tamén se debería de facer mirar se realmente está tendo ou poñendo as canles de comunicación que ten que poñer con todo o mundo. Porque realmente, eu non vou a defender o goberno da Coruña, porque a verdade é que en moitas cousas, son dunha incompetencia, pero moi manifesta, con cousas ben pequenas. Pero, carai, acabas de chegar a un concello e de repente preséntanche un documento, e a eles e a moitos outros concellos que cambiaron de cor política, preséntanche un documento complexo, con múltiples aristas, e resulta que, polo que estades comentando aquí, en principio, hai diálogo. E ides a reunións, bueno, a última, a do 11 de abril, non foron varios concellos, non sei cales son os motivos, porque na páxina da Consellería non o din, pero din que non foi Sada, Cambre e Oleiros tampouco pono, non? Entón, a ver, quero dicir, se realmente sodes capaces
ao meu modo de ver, de sentarvos nunha mesa e intentar falar e ver esas pequenas cuestións, pequenas ou grandes cuestións, que causan escepticismo a respecto disto, non entendo o motivo desta moción. O normal sería, digo eu, que se sentaran todos os concellos nunha mesa e tratar de ver como se pode poñer en marcha isto. Eu creo que impoñer, e estamos vendo que iso non dá resultado, impoñer un plan sen contar co Concello que vai a ser receptor absolutamente de todo iso, a mí non me parece moi adecuado. Eu creo que a nós non nos gustaría que non lo fixesen. E creo que, coñecéndonos e coñecéndovos a vos tamén, seguramente montaríades en cólera co tema. Quero dicir que eu creo que realmente, se hai esa disposición, se o Goberno da Coruña e outros gobernos foron propoñendo cousas, que se vayan facendo gradualmente, que se vaya complementando co noso plan de mobilidade e tal, a verdade é que non entendo, efectivamente, entendo que o que estades facendo é política, e é, xa o sei. Vamos a ver, xa sei que está aprobado, Alberto, pero tamén sabemos que os tempos moitas veces son os que son e os gobernos cambian. E vense cousas, efectivamente, aquí Martín comentouno, o despropósito do tráfico na Coruña ten moito que ver con un goberno do Partido Popular que estivo 4 anos, carai, que deixou feito aquelo e sufrímolo todos, Porque eu ando habitualmente pola Coruña e é un despropósito todo. Peor que o de Arteixo, vamos, pero acrecentado por 20, que a veces aquí xa non dá salido nin do centro, pero que aquelo é, e cando hai buses escolares, é terrible, terrorífico. Imos habitualmente ao centro, creo, todos, non? Bueno, pois, eu creo que o normal e o lóxico sería, efectivamente, coller, sentarse e chegar a acordos para que nos beneficiemos todos e todas. E eu que digo é que non é un bo plan de mobilidade, que é un plan de mobilidade, pero que si é certo, e a mí sí que me gustaría deixalo aquí en riba da mesa, é que este Concello quedou en moitos sitios descolgado porque xa non tiña esas rutas e porque as empresas que teñen as concesións fan o que queren sin que a Xunta lles diga nada. Quitan horarios que teñen concedidos por resolucións administrativas e ninguén lles di nada. Aquí trouxemos non fai moito tempo unha moción por un bus que quitaron en Morás, unilateralmente a propia empresa. Eu estou esperando a que a Xunta diga algo sobre eso. Hai zonas do Concello que non teñen forma de coller o transporte público. Logo, facemos aí un pequeno rogo que hoxe creo que co plan este novo que presentan vai incluído xa algunha cousiña a respecto dos buses escolares, que non é o ideal, pero creo que hai zonas que as hai que cubrir con transporte público e ademais hai que apoiar os concellos que o queren facer tamén a poder cubrir esas necesidades, que non sempre hai receptividade por parte da Xunta. Pareceme artificioso estando de acordo en que eu quero ir no bus ao centro da Coruña, e que son a primeira que mañán son capaz de vender o coche se podo ir en bus tamén, o digo, porque odio conducir. Pero creo que se ten que facer ca complicidade de todo o mundo, porque senón isto é imposible e inviable, e iso creo que o sabes perfectamente e non descubro absolutamente nada novo. E creo que ten que haber unhas relacións normalizadas para grandes cuestións entre as administracións máis alá, efectivamente, das cores políticas. E iso non é así, Alberto. Non é así. Non hai esas relacións normalizadas. Aquí fanse as cousas en función, e vémolo moitísimo, dende a Xunta, en función das cores políticas. Iso non é mirar polo ben da xente. Se se queren sacar as cousas adiante, hai que falar. E hai que chegar a acordos. E polo que estás dicindo aquí, a Coruña sí modificou a súa postura en moitos aspectos, pero que non a modifica nada é a Xunta. Entón eu, bueno, logo podes explicalo, pero é que de todo nos estamos enteirando agora e é bastante difícil tomar unha decisión. Grazas. Sí, repetindo que non teño suficiente información, si sigo a información dos medios e si escoito opinións, intentar facer ver que isto é, non sei, que a Xunta é un ente que traballa ben polos veciños, en cambio os alcaldes de Coruña, Oleiros, Betanzos, Cambre, Culleredo, Sada, son xente que non está intentando mellorar o tema da mobilidade, resulta altamente complexo de entender. E sei que polo menos denunciaban hoxe que ese grupo de alcaldes, que por certo, firmaron unha declaración precisamente para favorecer a área metropolitana, da cual se excluíron Arteixo, Carral e Abegondo por pertenecer ao Partido Popular e preparar esta guerra, que é o que estaban facendo. Vostedes acusan de facer política precisamente cando vostedes son os que fan política, e facer un plan ou establecer o tema do transporte sin contar cos alcaldes, a maioría dos alcaldes da área metropolitana,
resulta un tanto complicado. E cando acusan esos 7 alcaldes de que a Xunta non os recibe dende fai 4 ou 5 meses para falar do tema, resulta tamén complicado de entender. Algún problema terán todos os 7 alcaldes, cada un do seu color político, para que a Xunta non os escoite, porque eu creo que as cuestións que en certa maneira están plantexando, eu creo que están ben plantexadas. Hai unha área metropolitana cercana de 7 concellos que deberíamos de ir e camiñar hacia un transporte urbano propio. Un transporte urbano que non fora de Coruña, que fora dos 7 concellos limítrofes, que tuéramos o mismo o que pasa en Meicende. Que a línea 6 entra en Arteixo. Pois, debería haber líneas que foran urbanas e que dotaran aos 7 concellos. Evidentemente, logo habería que buscar a que horas entran outros concellos un pouquiño xa nun do ámbito e buscar solucións a eso. Pero non só eso, o tema de conexións, de horarios, de frecuencias que hai que solucionar e incluso, por que non, a conexión entre concellos que non teñen que ser coa Coruña, o sea, porque non está conectado o Culleredo con Arteixo, por exemplo, que ou non está ben comunicado, que eso tamén é algo que deberíamos de analizar. Eu creo que a única solución boa e factible, precisamente, deixando de lonxe os problemas de confrontación política, nacen precisamente porque todos os alcaldes da área metropolitana que teñen os mesmos problemas, porque o problema de Meicende non era só de Meicende, é que no Ponte Pasaxe hai un bus que colle na dereita e na esquerda non. Eso é un problema que teñen tamén ali, igual que teñemos noso de Meicende, que se solucionou por vía de non sei que historia. Pero, me refiro, hai máis problemas dese estilo. Eu creo que a idea boa é precisamente ir configurando esa área metropolitana e certos servicios, irnos configurando según as posibilidades e según tamén o tráfico rodado que exista, e que Cambre, Oleiros, Culleredo, Arteixo, Coruña, que esos tiveremos que ir nunha mesma inclusión, nunha mesma empresa, que xestionáramos todos xuntos o transporte urbano. Eu creo que debería de ser clave. Debería de ser clave esas e outras moitas cousas que, volvo a repetir, se poden facer se hai capacidade política para poder chegar a acordos con eles. Se xa plantexamos a guerra dentro do primeiro momento, poñemos xa vetos, nos vamos de outros entes, e cando nos sentamos decimos que esa forma non, que a área metropolitana ten que chegar hasta Coirós, pois claro, así non hai forma de solucionar. Eu creo que consiste en buscar puntos de unión precisamente para sentarnos e que o resto dos concellos traballar nunha mesma línea. E creo que seremos moito máis fortes os concellos medianos da nosa comarca, e falo evidentemente de concellos como Noso, como Oleiros, como Culleredo, como Cambre, diante da Coruña xamos todos xuntos, porque eso históricamente hai unha parálisis en moitos temas, porque nunca supemos traballar conxuntamente precisamente para facerlle entender certas cousas a Coruña que, polo visto e escoitado, tanto o noso alcalde como o alcalde da Coruña no seu día, esa situación parecía que se abría, que había unha capacidade de empezar a ter unha interlocución. E cando te atopas que a Xunta leva 4 ou 5 meses sin recibir a esos alcaldes, esos 7 que firmaron a declaración para falar deste tema, e que a Xunta quere impoñer as súas cuestións, pois creo que esa non debe de ser a fórmula, porque ao final o tráfico non o vai a sufrir a Xunta de Galicia, eso falamos moitas veces, o van a sufrir os concellos. E tratar de evitar e non ser capaces de ver que o problema de tráfico na cidade da Coruña é moi serio, e que teremos todos que buscar solucións precisamente para que podamos entrar, pero que sexa dun xeito que non sobrecarguemos máis aquelo, porque resulta que igual entras, pero igual tardas en chegar 2 horas. Igual solucionamos que podemos entrar, pero entramos e tardamos 2 horas de salir aquel cogollo, que a veces é moi difícil. Por lo tanto, eu non teño a documentación precisa como para tomar decisións. Si pediría que tuéramos máis tempo, e en tal caso, pois, se non, pois, farán vostedes o que desexen que teñan a maioría. Nada máis. A ver, a área metropolitana a nivel transporte en Coruña son 17 concellos, non son 9, nin 10, nin 7, nin 3, nin 2. Podemos facer un transporte independente urbano, sí, pero aquí está se debatiendo un tamén moi claro. Son 17 concellos que chegamos a Carballo, que chegamos a Laracha, que chegamos a Betanzos, que chegamos a moitos sitios. Sí que chegamos a Coirós, claro, porque eles teñen relación con Coruña e daquela non vamos a poder negar. O sea, as cousas son as que son. Aquí isto é un documento feito por técnicos, non un documento político. Porque, ademais, o que o defenderon foron sempre os técnicos este documento. É un documento que é o mellor que hai porque non hai outro. Porque o bonito, en esas mesas que eu estou, fálase de encargar estudios, e se non traemos aquí a proposta de gasto de 400.000 euros, un estudio para saber o que hai que estudiar. Non os lo perdáis. Está publicado
na página web do Concello da Coruña, e miradia. Aquí hai un documento que xa se fixo ese previo, máis o anterior, xa sabe o que había que estudiar, fixos un plan, está aprobado e consensuado por todos os concellos. Ora é só a puesta en funcionamento. E o que se lle pide é, Coruña, facilítanos un poquinho a puesta en funcionamento. Para poder saber se funciona ou non funciona, hai que fazer o prova e error. Hai que volver a entrar a Plaza de Ourense. Solo se pide eso. Este documento, esta moción, solo persigue isto. Non estamos entrando no debate de estamos usando o mellor transporte, sería mellor drons individuales para cada un. Non, aquí estamos outra cousa. Aquí estamos, hai algo aprobado e hai que poñelo a funcionar. Xa está o pescado aquí vendido. Pódese facer dentro dunha semana, cando este isto funcionando, renovar, facer un modificar, sí, hombre. Pero neste momento é puesta en funcionamento de algo existente, que todo o mundo estuvo de acordo. Está de acordo. O que non están agora, está frenando un pouquinho Coruña nas súas indecisións de vou ou non vou. Daquela, desde o Partido Popular, o que se trata de decir a Coruña é ide, facilitadio, se falla, aquí estamos, xa se modificará. A nadie lle interese que eso fracase. A nadie. Se hai demasiados buses, se hai que quitar buses, vanse quitar. Non hai problema. Por qué? Porque nin os usuarios van a disfrutar, nin nadie vai a disfrutar. O único que se pide é poñer en funcionamento, porque son isto está atascada, non anda. E claro, podemos facer outros 7 estudios, máis outros 4 máis, e debatilos, e buscar o mellor. Mira, a perfección está reñido co bo. Entón, fagamos algo que, ainda que sea regular, bueno, pois que se aproxime á bondade, pero non á perfección. Non imos a ver como o sistema perfecto de buses a Coruña. Claro que non hai. Pero este, que máis ou menos está estudiado, eu falo aquí escoitando os técnicos, tanto de Coruña, que me pareceu que viña así con moita... No, en cambio, non. O sea, o de Coruña tiña moi claro. Ten un problema que non sabe a dimensión e dixo, eu só pido cautela. Vale? Entendo que o único que hai que darlle cautela. Pero para poderlle dar cautela hai que facer funcionar. Que é o que se pide nesta moción, nada máis. Deixádenos facer as obras. Facedas vosas, mas dar a licencia para as da Xunta. Que creo que non é moito pedir. Que non por eso se vai a crear o gran caos de Coruña. Non? Bueno, pois moitas gracias, así que pediría o vosso apoio porque, sobre todo para os veciños de Arteixo, é moi bo. Bueno, es una moción sencilla, clara, básica. ¿Qué significa? Que entren más buses y que entren menos coches, o que dejen de entrar menos coches. Facilísimo. Es distintas penetraciones que entren por la avenida Finisterre y paren en la plaza de Pontevedra, y que entren por la avenida Arteixo. Facilísimo. Dialogado, consensuado, hablado en las mesas de lo que es del transporte, en las comisiones del transporte, todo el mundo de acuerdo. Y, ¿qué es lo que pasa? Que en una mesa que iba a venir la conselleira no pudo asistir porque en ese mismo momento le comunicaron la presencia del ministro de Fomento y eso fue lo que, pues, pareció mal a todo el mundo. No vinieron los alcaldes de Sada, Coruña, Cambre y Oleiros, sí que vinieron los del Partido Socialista y pues lo que muchas veces nosotros reiteramos, que en la construcción del área metropolitana se hace política y se evita la gestión. Y nosotros desde aquí siempre defenderemos primero la gestión y después la política. Y cuando hablamos de área metropolitana hablamos de gestionar el agua, gestionar gestionar las emergencias, gestionar un poco toda la tramitación que va a pasar con Ostián. Bueno, pues es en ese sentido. No todo es culpa de la Xunta. En este caso había acuerdo entre Coruña y Xunta. Solo tienen que, además, dejar penetrar gradualmente. No tiene que haber ningún tipo de problema. ¿Qué pasa? Es verdad que hay otros ejemplos del área metropolitana, como es el área metropolitana de Viga, que se fue o está bastante bloqueada porque el alcalde de Vigo, Abel Caballero, Partido Socialista, no deja arreglar los temas del transporte metropolitano. No hay, nace ya mal. Y probablemente si sigamos con estas problemáticas y sobre todo estos juegos políticos que se quieren dar, pues también nacerá mal aquí. Nosotros, en el transporte metropolitano, para nosotros es vital que esté Laracha y Carballo. Es fácil, Laracha y Carballo. Yo lo vuelvo a decir, no concebimos un área metropolitana sin Laracha y Carballo,
Podrá haber muchas discusiones, podrá haber muchas mesas de alcaldes, pero si no se quiere ver o no se quiere plantear, pues bueno, aquí única y simplemente es para favorecer a los vecinos de Arteixo que puedan llegar hasta la plaza de Pontevedra. Nada más. Moción simple, no tiene ningún trasfondo político, no ataca a nadie, lo que se pide es intentar apoyar una moción para que puedan entrar los vecinos de Arteixo hasta la plaza de Pontevedra. Procedemos a la votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Bien, estamos en el punto número 9, control de órganos de gobierno. Se les da cuenta de los decretos dictados por la Alcaldía Presidencia 1143 a 1479 y de las juntas de gobierno correspondientes al 22 y 29 de marzo, al 5, 12, 19 y 26 de abril y las correspondientes a los días 4 y 10 de mayo. Y tenemos dos preguntas del Bloque Nacionalista Galego y un ruego del Bloque Nacionalista Galego. Xurxo, las lees. Ben, bo día a todos e a todas. Bueno, a verdad que quería empezar dicindo que dá gusto polo menos ver xente nas bancadas escoitando e vendo o pleno, non? E paso agora coas dúas preguntas e máis co rogo. No mes de outubro, primeira pregunta, no mes de outubro de 2016, este grupo municipal solicitou a convocatoria dunha xunta de portavoces para tratar a sentenza do contencioso administrativo número 4 a respecto da UA43 en Vilarrodrís, que é a do Centro de Saúde. Naquel momento, o abogado que estaba levando o asunto informou da posibilidade de presentar a apelación ou ben de adaptar o proxecto de urbanización. O certo é que, a día de hoxe, descoñecemos cal é a situación en que está esta UA43 e cal é a relación que o Concello mantén coas persoas propietarias a nivel informativo. Por todo isto, preguntamos que fixo o Concello desde a Xunta de Portavoces celebrado o 19 de outubro de 2016 e en que situación está na actualidade a UA43. Unha segunda pregunta di así. Segundo se informou nos medios de comunicación o luns 22 de maio, no mes de setembro deste ano vai comezar a funcionar a nova escola infantil e a finais de ano o centro de día residencia. Nas referencias que aparecían na prensa, fálase de que a xestión vai en colaboración entre o Concello, vai ser entre a colaboración entre o Concello e a Xunta. A día de hoxe, descoñecemos como se vai xestionar a pesar de que xa noutra sesión plenaria este grupo preguntou sen obter resposta. Por todo isto, como se vai xestionar a Escola Infantil Municipal? Cal vai ser a fórmula de xestión para o centro de día residencia? En que consiste exactamente a colaboración entre o Concello e a Xunta? Vaise asinar algún convenio? En canto ao rogo que metimos para este pleno, di así. O programa de transporte escolar compartido de Galicia, chamado TESBUS, consiste na utilización mixta dos servizos de transporte escolar público de tal xeito que calquera cidadán ou cidadá das zonas onde se implanta poderá utilizar para os seus desplazamentos as rutas destes servizos. Os cidadáns que utilicen os servizos do TESBUS aboarán €1 por cada viaxe que realizan. O obxectivo do TESBUS é facilitar os desplazamentos da poboación de zonas con escasos servizos de transporte público, de xeito que, aproveitando o percorrido dos autobuses escolares, os habitantes dos lugares polos que estes discorren poden acceder ás cabeceiras dos concellos onde, xunto cos centros escolares, normalmente se atopan os servizos básicos, tanto administrativos como sanitarios, bancarios, etc. O Concello de Arteixo ten graves problemas de mobilidade en moitas zonas rurais do Concello. Hai algúns anos houbo recollida de sinaturas por parte das veciñas e dos veciños de Santalla por mor desta importante cuestión. Por todo isto, rogamos que o Concello de Arteixo solicite aderirse ao programa TESBUS da Xunta de Galiza. Nada máis.
contestar ao rogo a primeira pregunta. En conto á pregunta que se fixo da OA 43, como ben saben, presentouse un incidente ante o xuiz para que nos aclarase os términos da sentencia. Esta sentencia xa foi aclarada, foi comunicada aquí ao Concello e agora estamos en fase de falar cun equipo redactor a realización do novo proxecto para executar esas obras segundo o tema. Creo que estamos falando de fai un mes e medio ou 2 meses, creo que estamos, xaneiro, non? Un mes e medio, 2 meses. Entón, non sei de memoria, non che quero mentir, pero foi comunicado. En todo caso, falo porque o mellor é bo que estuvera calado, pero xa que me teño esta pregunta, é un exemplo do que pasa en Arteixo. Esta é unha unidade de actuación onde este equipo de goberno se encontra unha obra executada, terminada, coa redacción dun modificado encargado por outro equipo de goberno. Nós tiñamos dúas opcións. Ou non pagarlle á empresa, que tiña os traballos executados, así obra no expediente, e recepcionar, porque había un centro de saúde pendiente deso, ou paralizar, investigar, e fixemos todo. Asumimos as consecuencias da nosa toma de decisións, porque creemos que é bo para os veciños. Digo isto porque unha vez, cando un está no equipo de goberno e ten responsabilidades, as cousas vense despois, vense de outra forma, independentemente das responsabilidades que con elo conleva. Pero tens que pensar no ben maior, e tens que pensar que cando entres nun concello, recíbelo cos beneficios e cas deudas. E tens que intentar xestionar mellor os beneficios e tens que intentar que as deudas sean menores cando ti marchas. E creo, e digo así de claro, porque tamén se dixo algunha palabra, e perdonar un pouco o espiche, creo que calquer persona, porque pertenezca a un partido ou teña unhas ideas, de entrada non é un delincuente. Pódense ter as ideas que queiran, pódense verbalizar da forma que sea, pero non tens por que ser. Son as persoas individuais que forman parte de calquer partido as que cometen ese erro. E creo, por desgracia, para todos os que estamos en España, en Galicia ou en Europa, hai partidos... No, pero, perdona, estou pedindo perdón e digo... Creo que hai exemplos en calquer grupo político, en calquer asociación, donde todos nos podemos avergonzar deles. Iso en canto á pregunta do Pleno, co cual, xurxo, en vindeiros días, presentaremos o proxecto para a súa valoración, comunicarlle aos propietarios e darlle ao xuez conta se son as medidas adecuadas ou non para cumprir coa sentencia marcada. Iso en canto á pregunta. En canto ao rogo, simplemente que sí, que en canto se nos comunique dun xeito oficial, adirémonos a solucionar todo eso. E tamén contestando un pouco do plan metropolitano, cando foi a presentación das alegacións, cando foi o período de alegacións, desde ese Concello presentaronse alegacións precisamente, unha das cosas que pedíamos era que se dotara de líneas aquelas zonas que non teñen. En concreto, falan de Santalla, por exemplo, que houbera un bus en concreto, que baixase por Armentón, que fose por Monteagudo, que sería por Santalla e Chamín. É dicir, presentáronse unha serie de delegacións que nós fixemos desde aquí. Están a vosa disposición, se as queredes ver, e comunicáronse no seu momento. Co cual, todo o que sea mellorar o transporte público, ben a través do programa 3Bus, ben a través das alegacións, ou ben desde os fondos do UCI, que podamos facer para que mellore a mobilidade dos veciños, benvido sea. Moitas gracias. Un pouco en ese sentido, pues le agradecemos al Bloque Nacionalista Galego que nos pida adherirnos a un programa que hizo la Xunta. Por lo menos hay algún programa bueno que hizo la Xunta. Y en ese sentido, sobre todo, y dado que nos... Claro. Sí. Exactamente. Sí. Claro, hay que leerse también lo que es el DUSI, pero bueno. Principalmente, sobre todo, porque el DUSI va a consistir en la instalación de un transporte público para los vecinos de Arteixo que comunique lo que son los centros, principalmente una parte va desde Meicende, Pastoriza, Oseiro, Villarrodriz, Arteixo, hará un circular y luego pues hará un tratamiento de transporte interparroquial con distintas líneas a distintas zonas. Una zona Suevos, Portiño, Rañobre, otras zonas Loureda, Morás, las zonas también de Larín. Seguramente trabajaremos en distintas modalidades, tanto de transporte a demanda o según un poco por la regularidad de las líneas, pero bueno, sí que por primera vez en Arteixo nos presentamos a una de subvenciones a fondos europeos basado en el transporte público y nos la concedieron. Algo haremos bien también. Sobre el tema de la pregunta que
que dice un poco lo que es el bloque, yo lo vuelvo a decir, todos, construimos todos y destruimos todos si queremos. Construimos todos. Es verdad que la presentación, y hay que agradecerle públicamente a José Manuel Álvarez Campana, que hizo un proyecto impresionante que, sin tener asistencias técnicas, sin contratar a nadie, una persona como él ha sacado un proyecto adelante de 6 millones de euros, ganando a concellos con gran experiencia en tramitación de fondos europeos como Carballo, Cambre, que le hizo la misma asistencia, Coruña. Yo creo que hay que agradecerlo. Sí, la colaboración de todos, pero sobre todo el trabajo de José Manuel Álvarez Campana, porque nos dijo una cosa, y yo quiero también un poco decirlo claro, no sabéis todo el trabajo que tenéis ya hecho aquí en Arteixo. Todo el trabajo que tenéis hecho y que se puede planificar. No sabéis lo que lleváis ya trabajando en el tema del transporte público aquí en Arteixo. Hay que valorarlo y en ese sentido, bueno, pues seguiremos trabajando. Sobre la pregunta del bloque, creo que debemos un poco referirnos al Centro Interxeracional. ¿Vale? Así lo va a denominar un poco la Xunta. Este centro fue construido por la FAO, que es la Fundación Amancio Ortega, en virtud de un convenio firmado por la propia FAO y el Consorcio Galego de Servicios de Igualdad y Bienestar y el Concello de Arteixo, el 19 de febrero del 2015, y cuenta con una escuela infantil de 82 plazas, un centro de día de 40 plazas y una residencia de 64 plazas. La primera residencia pública que va a haber en Arteixo. La primera residencia pública que va a haber en Arteixo. De conformidad con el citado convenio, la puesta en funcionamiento del centro corresponde al Consorcio Galego de Igualdad y Bienestar, corresponde a la Xunta, garantizando que todas las plazas sean públicas. El propio convenio, en su cláusula quinta, establece que el Concello se compromete a firmar el correspondiente convenio de colaboración con el Consorcio para la gestión del centro. En la escuela infantil ya se remitió por el Consorcio Galego al Consorcio la propuesta de convenio de la gestión de la escuela infantil que está incluida en la red Galiña Azul, al igual que tenemos la de Pastoriza. El Consorcio y la FEGAN, el pasado 11 de mayo del 2017, en el que se acordó un modelo de cofinanciación entre el Consorcio y los concellos de las escuelas infantiles y los centros de día gestionados por el Consorcio. Se trata de un modelo de cofinanciación pactado con la FEGAN y aprobado por unanimidad de todos los grupos políticos que forman la Federación de Municipios, PSOE, PP, BNG, En Marea. Este modelo pactado es a partir de ahora, del año 17, homogéneo en todos los concellos, en relación a los centros que gestiona el Consorcio dentro de su término municipal, escuelas infantiles y centros de día. Este nuevo modelo de cofinanciación acordado se recoge también en el artículo 69 y el anexo 1 de la Ley 2/2017. Por lo tanto, este convenio tiene ahora rango legal. En virtud de ese convenio, el Concello asume el mantenimiento a la escuela y aportará 900 euros año por cada niño matriculado. Es así, ¿no? Esto es un convenio firmado por todos los concellos que tienen galiñas azules en Galicia. Un convenio para todos. En el centro de día y residencia. El centro de día y la residencia será gestionado por el Consorcio. Lo vuelvo a repetir, será gestionado por el Consorcio, de forma similar a otros centros que también gestiona de las mismas características. Para la gestión del centro de día se aplicará el modelo de cofinanciación fijado en el citado acuerdo marco con la FEGAN, reconocido por todos los grupos políticos que componen la comunidad autónoma y recogido también en la Ley de Medidas. El concello, no el de Arteixo, cualquier concello que tenga un centro de día del Consorcio Galego Bienestar pagará 2.500 euros por cada usuario del centro de día empadronado en el Concello de Arteixo. Ano. Centro de día, ano. Y en 2.500, sí, lo mismo paga un vecino, o en este caso el Concello de Arteixo, que el Concello de Vimianzo, Finisterre, o los que tengan centros de día. ¿Vale? En lo referente a la residencia, el acuerdo marco con la FEGAN fuera de la cofinanciación municipal de las residencias. No obstante, y esto también lo anunciamos aquí,
En el caso de Arteixo, la propuesta es que el Concello asuma la financiación de la mitad de las plazas, 32 plazas. Vamos a firmar un convenio donde el Concello pagará 32 plazas en la residencia, reservando, y sobre todo este es el objetivo principal, reservando así esas plazas para los vecinos empadronados en Arteixo. Nos hacemos cargo de 32 plazas y esas plazas las gestionará el Concello para sus empadronados. Habrá que establecer un reglamento, una ordenanza, que la trabajaremos de servicios sociales contando con ustedes, pero sobre todo, que quede claro, el Concello firmará un convenio para financiar 32 plazas, para reservarlas a los vecinos empadronados en el Concello de Arteixo. Las otras 32 plazas serán incluidas en la red pública de la Xunta y los usuarios serán asignados en función de las listas de esperas del Sistema Público de Atención a la Dependencia. Lo vuelvo a reiterar. Nosotros, para garantizar que nuestros vecinos que están aquí empadronados puedan acceder a la residencia, nos garantizamos un convenio con 32 plazas. Las otras plazas, gestión, red pública de la Xunta. Red pública de la Xunta. Es decir, todos los dependientes, toda la gente que tenga necesidades de ir a una residencia, se trata a todo el mundo por igual. No existe la prioridad de empadronamientos, que quede claro, son residencias públicas y en ese sentido, pues la apuesta por este Concello es participar en este convenio y garantizarnos que los vecinos empadronados pues, puedan estar en esta residencia. Es verdad que hay una determinada cantidad de vecinos que ya están alojados actualmente o en otras residencias, que algunos van a solicitar la reagrupación o el acercamiento a Arteixo. Eso ya entra dentro de las 32 plazas que gestiona la Xunta. Nosotros firmaremos ese convenio con el coste económico que asumiremos y en ese sentido con un reglamento y una ordenanza nueva. Nada más. Muchas gracias. Sí. Bueno, decirlle ao PP que benvido ás políticas do BNG aplicadas desde 2005 a 2009 cando se facían residencias da terceira idade públicas e escolas infantiles públicas, nada máis. Sí, agradecemos. En el 2005 nosotros no estábamos, nosotros desde que estamos aumentamos becas, aumentamos servicios sociales, aumentamos lo que es el transporte adaptado, aumentamos lo que es la ayuda a dependencia, vamos a gestionar 32 plazas. Bueno, pues bienvenidos también y construyamos con ustedes un futuro también para los vecinos, sobre todo en este caso que tienen más necesidades en el Concello. Por supuesto. Levantamos la sesión, ¿vale? ¿Quién va a intervenir? Pues ven para aquí, Pachi. A ver, no hay que apretar nada, ¿no? Ya está. Bueno, esto ya lo viste, ¿no? Sí. Este se llama Pablo Balsa, sí. Pachi para los amigos. A ver, leo esto que escribimos. Bueno, señor alcalde, como vecino y a su vez como secretario de esta asociación, quiero darle las gracias ante nada y la felicitación por llevar a buen término la legalización de la zona industrial cercana a nuestro núcleo rural. Por motivo de haber solicitado nuestra intervención en este pleno, viene determinado que, al amparo de lo anterior, nos vemos en la necesidad de utilizar este medio, ya que por parte de la alcaldía y en solicitud de esta asociación, en sendos escritos remitidos y entregados en el registro a fecha de 11 y 8 de mayo del 2017, a día de hoy no se nos ha dado audiencia. En dichos escritos se le pedía una reunión para conocer de primera mano qué situación se encuentra la legalidad de nuestro núcleo. Consideramos, por parte de todos y cada uno de los vecinos aquí presentes y no presentes, representados por esta Junta Directiva, que dada la nueva situación, se ha establecido como siempre un agravio comparativo el hecho de que no se hubiese sido parejo las leyes para legalizar también nuestro núcleo, ya que la situación de ambas era legal en ambos casos.
Esta Junta Directiva desde hace 5 años se ha puesto a disposición del Ayuntamiento en todo momento, incluso nombrando desde esta asociación como representantes en el año 2016 a un jurista y un arquitecto urbanista, los cuales a día de hoy no han podido tener información, colaboración por parte del Ayuntamiento. Por todo esto, y según los hechos recientes, pedimos que se legalice y se nos facilite la información del núcleo donde vivimos. Para ello es necesario que el Ayuntamiento sea transparente. Como ciudadanos de este Ayuntamiento somos conscientes de la importancia de las legalizaciones de ambas fábricas, pero no menos importantes son nuestras casas en las que vivimos y a través de ellas contribuimos con nuestros impuestos y deberes como ciudadanos. También queremos disponer de los servicios mínimos del siglo XXI para poder vivir dignamente, traída de agua, alcantarillado, aceras, límites de velocidad, seguridad y limpieza de los viales, que, bueno, gracias que hoy se empezaron a limpiar los mirtos del camino. Bueno, sigo. Por parte del Ayuntamiento se nos prometió dichas mejoras con los fondos destinados por Puertos de La Coruña, ya que éramos los máximos afectados por las obras del puerto exterior. A día de hoy seguimos igual que antes. Por último, y no menos importante, desde esta asociación y a petición de nuestros vecinos, entre los cuales hay muchas familias con niños, en los cuales me incluyo yo y uno que va a venir, queremos manifestar que donde vivimos es un núcleo de futuro, no un asentamiento de verano. Vale, lo dejamos así, ¿vale? Claro, ¿quieres intervenir? Silvia, Martín. Pues muchas gracias. Levantamos la sesión. Bueno, ya está levantada.